Bueno, pois moi boas tardes, noites a todas e a todos. Vamos a dar comezo a este pleno ordinario do mes de abril. Imos a comezar dando lectura a unha declaración institucional que recibimos desde a Federación Galega de Municipios e Provincias e que fai referencia ao Día das Letras Galegas 17 de maio de 2026, tendo en conta que todavía faltan pois algo máis de 20 días aproximadamente, pero este será pois o último pleno antes que temos da celebración do Día das Letras Galegas, pois co sentir de toda a corporación imos a ler esta declaración institucional. A Federación Galega de Municipios e Provincias, FEGAM, conmemora e celebra o Día das Letras Galegas este 17 de maio de 2026, compartindo o recoñecemento público a Begoña Camaño, xornalista e escritora, cunha vida e obra profundamente marcadas polo seu compromiso local e social. A FEGAM celebra dedicarlle o Día das Letras Galegas a unha persoa cunha clara influencia local, moi vinculada ás súas dúas cidades vitais, Vigo e Santiago de Compostela. Nada en Vigo en 1964, Begoña Camaño comezou alí a súa traxectoria profesional como xornalista, deixando unha pegada indeleble desde os seus inicios en Radio Popular e Radio do Noroeste ata a súa definitiva incorporación á Radio Galega no ano 1989. 4 anos despois, proseguiu o seu labor na Radio Galega xa dende Santiago de Compostela ata o 2012, sendo unha gran defensora dos medios públicos galegos e da súa función de proporcionar á cidadanía información e contidos precisos para poder decidir con liberdade e con responsabilidade. Defendeu unha información de calidade e condicións laborais xustas, sendo a presidenta do Comité Interempresas da CRTVG de 2000 a 2003. Como escritora, Begoña Camaño destacou polo seu innovador labor nas súas novelas Circe ou Pracer do Azul 2009 e Morgana en Esmelle 2012, que foron pioneiras na reinterpretación feminista dos mitos. Coa súa homenaxe, Begoña Camaño convértese na 7ª muller a que se lle dedica o Día das Letras Galegas despois de Rosalía de Castro, Francisca Herrera Garrido, María Mariño, María Vitoria Moreno, Xela Arias e Luísa Villalta. Na conmemoración do Día das Letras Galegas, a FEGAM atende o seu obxectivo de promover a cultura e a lingua galega no marco das competencias que o ordenamento xurídico lles atribúe ás corporacións locais de Galicia. Históricamente, o municipalismo galego tivo un protagonismo decisivo na reivindicación do galego e na defensa da súa extensión social, participando activamente xa en democracia na Declaración do Hostal dos Reis Católicos, suscrita en 1984 en Santiago de Compostela por 184 alcaldías de todas as tendencias políticas e de todos os puntos da xeografía galega. Defendían a implantación do galego nas administracións públicas en Galicia, tanto no seu uso como no seu coñecemento para o acceso ao emprego público. Na actualidade, a FEGAM, da que forman parte todos os concellos galegos e as 4 diputacións provinciais, segue a defender a vixencia e a extensión do galego, garantindo a convivencia armónica e potenciando a presencia do galego nas novas canles derivadas do desenvolvemento das novas tecnoloxías, da información e da comunicación. Por 1000 primaveras máis para o galego. Moitas gracias. Ben, pois agora vamos a dar xa seguimento á orde do día. Empezamos co punto número 1, aprobación, si procede, da acta do pleno ordinario do 30 de marzo de 2026. Se ninguén ten nada que engadir, dámolo aprobado por asentemento. Moitas gracias. E o punto 2 e o 3, que se lles parece, pois debateremos de forma conxunta, xa que se trata da modificación da relación de postos de traballo, RPT, a datación do nivel mínimo A1 a 2 ao Real Decreto Lei 6/2023 e supresión de postos UCA e pois un pouco da man para que se poida levar a cabo pois todo o trámite desa modificación e tamén pois do que é pois o uso das partidas orzamentarias que o acreditan. O punto número 3, que é a modificación do anexo de personal do orzamento de 2025 prorrogado ao ano 2023. Aquí o que vamos a dar é pois
vamos a dar resposta a modificación que consiste na adaptación do nivel mínimo dos postos de traballo afectados polo disposto na disposición transitoria sexta do Real Decreto Lei 6/2003 do 19 de decembro, polo que se aproban as medidas urxentes para a execución do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia en materia de Servicio Público de Xustiza, en Función Pública, Réxime Local e Mecenazgo. Un pouco máis falando, pois así, para que nos entendamos todos, hai certos postos neste Concello, na RPT, que non están adaptados ao que marca, pois ese, non están adaptados ao nivel, ao posto, ao nivel mínimo que marca, pois ese Decreto Lei 6/2023, que comezaba a ter vixencia, pois o 1 de xaneiro do ano 2024, e que, polo tanto, pois, visto que no orzamento do ano 2025, que aprobamos a finais de ano, porque había pois certas cousas as que nos gustaría darlle respaldo, unha delas era esta, non? Que todas as persoas que non contaban co nivel mínimo según este decreto, poideran ter, pois, por xustiza, ese nivel mínimo e tamén, por suposto, que se vese, pois, remunerado ese nivel ao que tiñan dereito. Polo tanto, tamén, con esa modificación do cadro de persoal, o que facemos é utilizar, pois, esa partida que era dun entorno aos 40.000 euros, si mal non recordo, para pagar, cambiar, digamos, o nivel de todos eses traballadores e, ademais, pagar con efecto retroactivo de data 1 de xaneiro do ano 2024, é dicir, 2024, 2025, e poñer ao día hoxe xa no 2026, por pois todas esas cobros que non recibiron ata data pois as persoas que ocupan os postos, basicamente, porque cando falamos da RPT falamos de postos de traballo, e que os postos de traballo que están afectados pois son en teoría, pois pasan os que tiñan nivel 22 a nivel 24 e os que tiñan nivel 18 a nivel 20. En este caso, pois, son o psicólogo, pedagogo, un técnico de animación sociocultural, un educador, educadora social, psicólogo de talleres de memoria, técnico turismo, profesor de, pois, prácticamente todos os profesores de música do Conservatorio Municipal, o arquiveiro responsable da biblioteca, normalizador lingüístico, profesora de danza clásica, técnico de orientación laboral e asesoría psicolóxica. Ademais de adaptar, pois, estes postos, como digo, ao decreto lei, tamén vamos a aproveitar para extinguir os postos do Departamento de Drogodependencias, da UCA, referidos a continuación, que, como ben saben, pois, a UCA pasou a formar parte da estrutura da Xunta de Galicia, do Sergas, pois a 1 de xaneiro deste vixente ano 2026, e, polo tanto, todos eses postos que xa non forman parte da estrutura municipal, pois compre xa aproveitar para sacalos da RPT, que son, pois, o xefe de servicios, dous psicólogos, médico coordinador de área, traballador social, graduado en enfermería, auxiliar de clínica, dous monitores multidisciplinares e un auxiliar administrativo. Por outro lado, houbo, pois, dous postos que non pasaron a formar parte do que é a estrutura do Sergas, sino que quedaron, pois, dependendo da administración local, e esos postos, pois, vamos a modificalos, un para a área de servicios xerais e outro para o servicio de consumo. Polo tanto, isto foi algo que se tratou tamén cos sindicatos na mesa de negociación, e que, pois, tivo o parabén da mesa, porque efectivamente o que estamos basicamente é, pois, eliminando uns postos que xa non existen na realidade, e, por outro lado, pois, cumplindo co que nos marca a lei. Así que, si lles parece, grupos que desexen intervir. Por aquí, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias. Sin problema. Ben, moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, en primeiro lugar, celebramos todo o que sea cumprir a normativa estatal, que marca unha serie de niveles e establece uns mínimos e un máximo. Se opta, neste caso, polo mínimo, nunca se vai en ningún dos postos ao máximo, e, polo tanto, se decide que todos os grupos A1 teñan o mínimo de nivel 24 e os grupos A2 nivel 20. Basicamente, son os dous únicos grupos que se tocan. Se suben, bueno, xa acaba de decir a alcaldesa, porque a lei os obriga, e parece que tampouco había moita intención, xa que se chegan aos mínimos, como acabo de decir. Había unha proposición previa na que
se subía algún a nivel 22, se había diferencias, e cando digo que había diferencias é porque, por exemplo, agora mismo con esta modificación o xefe de estudios do conservatorio, por exemplo, é un A2 e ten un nivel 20 e o resto dos profesores son un A2 e teñen un nivel 20. Entonces, calquera se pregunta quen quere ser xefe de estudios e ter maiores responsabilidades dentro do seu posto de traballo, si vas a ter a mesma remuneración que calqueira outro traballador. Entendemos que sí que hai que cumplir a normativa, pero tamén hai que ter unha remuneración se acorde ás responsabilidades que ten cada un dos traballadores. E, ademais, xa que falamos das responsabilidades dos traballadores, tamén se podería haber aproveitado para tratar os complementos, xa que, por exemplo, teño por aquí unha petición firmada por 5 policías locais no que solicitan unha modificación dos complementos de nocturnidade, de festividade como complemento específico, e nada desto se trata neste punto. Sabemos quen estuvo no goberno anterior, e imagino que vostedes a día de hoxe tamén, que hai un montón de solicitudes por parte de distintos traballadores dentro do Concello para que se teñan en conta os complementos, e aquí non se están poñendo en riba da mesa, polo tanto entendo que siguen sin afrontarse esta situación. Respecto aos traballadores da UCA, estamos moi contentos de que por fin o Sergas se fixara a cargo de tanto da UCA como dos traballadores, e polo tanto nese aspecto nada que engadir. E si nos sorprende un pouco porque non se termina de explicar moi ben a creación de 2 postos de traballo que son os de segundo auxiliar administrativo responsable de unidade administrativa e o de e o de monitor multidisciplinar. Un é de grupo 4 chega a nivel 18, outro é de grupo 3 e chega a nivel 18. Neste caso entendo que non se opta polo mínimo nun deles e que se fai por algún tipo de requisito laboral ou por algún tipo de experiencia que non se está facendo unha equiparación distinta según o nivel dos traballadores ou a responsabilidade. Xa decimos por parte do Partido Socialista o que queremos é que os traballadores cobren de acordo ca normativa, faltaría máis, pero que se intente mellorar os complementos para que todos eles teñan, segundo as responsabilidades que teñen, a retribución necesaria, e ademais que se dé contestación ás solicitudes feitas polos traballadores que sabemos que veñen de largo e que todavía están pendientes deso. Nada máis, moitas gracias. Señor Suárez, señora Pouso, ten a palabra. Moi boa tarde a todos e a todas. Moitísimas gracias, señora alcaldesa. Ben, traemos aquí a modificación de SRPT para dar cumprimento ás, digamos, obrigas económicas que temos con respecto a determinados traballadores do Concello, en este caso pois son 25 persoas as afectadas, para dar cumprimento a esa normativa do Real Decreto Lei 6/2023. E xa vamos tarde, porque o Real Decreto Lei saleu publicado o 20 de decembro, a súa entrada en vigor era o día seguinte da súa publicación, co cual levamos retraso dende o 21 de decembre do 2023. Señor Luís Pezus, vostede era responsable de persoal, vostede era o alcalde en aquel momento, terá, digamos que, algún motivo ou algunha xustificación para que non se cumplira co mandato legal que era recoñecer eses niveis mínimos, porque para facer o recoñecemento de niveis mínimos non fai falta facer unha modificación dos postos de traballo, é dicir, non é preciso facer unha nova valoración dos postos de traballo. Iso vostede ao que o señor Puerta facía referencia de que non nos esquezamos de que hai moitas reclamacións de personal que reclaman maiores complementos. Para entrar a modificar complementos de postos de traballo, efectivamente, hai que facelo vía valoración, unha nova valoración e puntuación dos postos.
Esa é unha cuestión bastante complexa e que ten moitas particularidades, porque cada posto ten as súas peculiaridades e especificidades, co cual é un traballo arduo dada a plantilla que temos no municipal. Dito isto, vamos a dar cumprimento ao establecido nese Real Decreto Lei, vamos a meternos dentro da legalidade, cumplindo cos traballadores, recoñecéndolle este tramo que podemos facer sin vernos obrigados a entrar a efectuar esas novas valoracións de postos de traballo e, unha vez feito isto, si o tema das valoracións é un tema no que se está traballando, pero queda todavía negociacións por diante ca mesa de sindicatos. Haberá que chegar, unha vez que teñamos, digamos que definidos todos os postos novos que se van a valorar, pois chegar a puntos de contraentendemento e analizar as capacidade económica que ten o Concello para correxir esas situacións que están dando orixen a reclamacións. De momento, isto vamos a cumplir o que nos manda o Real Decreto 6/2023 e, por outra parte, tamén conleva que teñamos que vernos obrigados a modificar esa relación de postos de traballo que figura como anexo ao documento do presupuesto do ano 2025 que está en situación de prorrogado para o ano 2026. Outra cuestión, o presupuesto no que tamén estamos traballando e esperamos traelo en corto prazo a debate en esta sesión de plenos. Polo tanto, por parte do Partido Barbanza Independiente, congratulámonos pois de que esta pequena mellora, independentemente das posteriores valoracións que haga que facer de postos de traballo e reconocer esas particularidades como a que vostede acaba de novear, señor Puerta, de que un xefe de estudios pois deberá ter, digamos que unha valoración distinta aos outros profesores que non teñen, digamos que esa carga laboral ou esa particularidade de responsabilidade, haberá que valoralo debidamente en esa nova valoración que se faga. En canto a esa modificación que vostede fala deses postos de traballo que estaban tamén adscritos, como ben explicaba a alcaldesa no inicio do punto, a unidade de condutas aditivas como era un auxiliar administrativo e como era ese monitor multidisciplinar, vostede sabe que ese monitor multidisciplinar xa non viña prestando servicios na unidade de condutas aditivas, senón que xa no seu momento estaba, digamos que na Oficina Municipal de Información ao Consumidor. Certo é que é un traballador que ten unhas particularidades determinadas, que leva pois unha temporada longa en situación de incapacidade temporal e, bueno, pois de momento, digamos que está en unha situación transitoria na que, en principio, tería dereito á reserva de posto. En canto ao auxiliar administrativo, dada a carga de traballo que ten en este momento pois a unidade de secretaría, ese auxiliar administrativo que solicitou quedarse no Concello en lugar de continuar prestando servicios para a Xunta de Galicia na unidade de condutas aditivas, pois se incorporou aos servicios municipais e tamén hai que decir que está facendo un bo traballo. Pola nosa parte, nada máis. Congratularnos desta pequena mellora, deste cumprimento da lei que, como lles digo, xa vamos tarde, e, polo tanto, vai sendo hora de que se vayan dando pasos adiante e reconocerlle aos traballadores pois que, polo menos, cumpramos dentro da legalidade e cos atrasos que lle correspondan desde o día da entrada en vigor deste Real Decreto Lei que, en concreto, estamos falando do 21 de decembro do ano 2023. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Señora Pouso, señor Pérez, ten a palabra. Grazas. Boa tarde. Antes de comezar con este punto, bueno, gustaríame saudar a esas persoas que se están concentrando tamén no Hospital da Barbanza dende hai xa unha semana para que sexan recibidos pola xerencia e a dirección do hospital.
Mandámoslle un forte saúdo e esperamos que as súas reivindicacións pois teñan unha boa solución pronto. Con respecto á modificación de RPT, hai que indicar que esta modificación responde a dúas cuestións legais. É dicir, a primeira delas supón unha modificación do decreto 6/2023 do Estado e do Goberno do Estado, no que o Goberno marcou uns niveis diferentes para os grupos máis elevados da Administración Pública, neste caso os grupos 1 e 2, que pasan respectivamente duns niveis mínimos de 24 e 20, respectivamente, non? O do 1 e o 2. E iso provoca que no Concello de Ribeira pois haxa que subirlle o nivel a varias persoas, xa se comentou antes, alrededor dunhas 25 persoas, que pasan a ter uns niveis pasando de 20 a 22 ou de 18 a 20, no caso dos grupos 1 e 2. Pero tamén recolle unha modificación legal, non, cun novo organigrama que presenta o Concello de Ribeira a raíz dunha aprobación plenaria que facíamos aquí no mes de decembro do ano 2025, onde por fin, despois de moitos lustros de peticións do propio persoal da Unidade de Condutas Aditivas ou de grupos como o Bloque Nacionalista Galego que rexistrou un sinfín de iniciativas no Parlamento Galego para quitarlle as competencias impropias á administración local, neste caso, que as unidades de condutas aditivas, pero tamén poderíamos enumerar outras, como por exemplo os conservatorios, son competencias exclusivas da Xunta de Galiza. Pois ben, tras esa aprobación plenaria, o Concello de Ribeira por fin lle cedía ese persoal, esa unidade, a quen debería tela e mantela durante todos estes anos, que é a Xunta de Galiza, que é unha competencia que si é propia. Polo tanto, hai recursos agora mesmo que quedan no Concello de Ribeira que poden ser destinados especificamente a tarefas que si son da súa competencia. E xa que falamos da modificación da relación de postos de traballo, pois gustaríame salientar que, ou preguntarlle ao Partido Popular que pudese informarnos un pouco máis de como se están facendo as negociacións entre o persoal e o propio Goberno para saber como se van a rematar con xustizas históricas e con agravios económicos comparativos que se viñan producindo non nestes últimos 2 anos de goberno, onde para vostedes pois se crearon todos os problemas que existen en Ribeira dende que Deus creou o ceo e o universo, senón que durante máis de 40 anos que vostedes gobernaron, pois viñéronse producindo unha serie de agravios comparativos onde, para que as persoas que nos están vendo poidan ser coñecedoras, hai persoal do Concello de Ribeira que a igual posto de traballo non teñen igual retribución nin salario. É dicir, hai diferenzas de bastante contía económica que non se resolveron na última aprobación da RPT que data de marzo de 2023, xustiñamente antes das eleccións municipais. Ben, como parece ser que hai membros do Goberno que teñen amnesia selectiva, pois a min gustaríame dicir que ao longo do ano pasado, por exemplo, estábase xa negociando co persoal, cos sindicatos, unha nova proposta de modificación da relación de postos de traballo. Unha modificación de postos de traballo que contaba co seu visto bo na proposta inicial que facíamos, porque queríamos ser máis ambiciosos e, por tanto, empezábamos non só a facer cumprimento deste Real Decreto do Goberno do Estado, onde se equiparaban ou onde se subían os niveis retributivos do persoal que máis cobra na administración pública, senón que facíamos tamén todo o contrario. Íamos a comezar a equiparar ao persoal polos postos baixos, é dicir, que as brigadas que menos cobran pasaran a ter unha mellor remuneración e complementos. E iso é o que tamén deben estar facendo vostedes, ou deberían estar facendo, para que o persoal deste Concello poida evitar agravios comparativos onde, por exemplo, existen persoas que fan o mesmo traballo e non cobran exactamente igual, a pesar de facer o mesmo traballo. Porque se hai máis responsabilidades, todo o mundo entende que pode haber unha mellora retributiva. Pero cando hai exactamente o mesmo posto, cas mesmas funcións, por que hai diferenzas retributivas? Iso é algo que teñen que explicar.
E antes da moción de censura, como ben dixen, xa se estaban facendo eses traballos e o Departamento de Economía e Facenda ou Intervención tamén eran coñecedores que tiñan en riba da mesa unha proposta que lle presentáramos ao propio persoal e aos sindicatos deste Concello, onde a proposta inicial que lle daba o goberno que eu presidía, pois xa lles pareceu un bo inicio para facer as valoracións. E despois recibimos unha contraproposta que estaba en riba tamén da mesa da Concelleira de Economía e Facenda, que supoño que non tirou ao lixo, xa digo, parece ser que ten amnesia selectiva, e tiñan que valorar cal era a disposición orzamentaria para que o Concello de Ribeira pudese implementar esas melloras e esa equiparación salarial, non só nos niveis, senón tamén nos complementos específicos, que son os que realmente tamén poden chegar a equiparar igual soldo, igual retribución e salario. Pois ben, a min gustaríame que hoxe, máis alá, non, de que seguramente agora nos van a botar as culpas de todo o habido e por haber, pois que nos informen, non, de como van esas negociacións, se os sindicatos están de acordo e, sobre todo, se o Concello de Ribeira, vista a situación económica que actualmente ten, vai poder facer fronte a esas melloras nas que estábamos traballando. Básicamente porque está moi ben e nós imos votar a favor deste aumento retributivo porque implica mellorar os dereitos salariais e laborais do persoal municipal, pero a nós tamén nos preocupan que os grupos que menos cobran tamén teñan esas melloras. Por tanto, espero que poidan responder o que dixen. Dende logo, o BNG vai a votar a favor deste punto. Grazas. Moitas gracias, señor Pérez. Ben, pois o que lle vou a explicar, efectivamente, é que vostede, en primeiro lugar, tivo todo 2024, todo 2025, para retribuirlle a estas persoas que por lei lles correspondía unha retribución maior e non o fixo. Entón, eso xa é a primeira que me parece que hoxe estamos aprobando algo de xustiza en casi 2 anos, pois non foi capaz de facer cando era un cambio na RPT moi sinxelo. Simplemente era por lei. E, polo tanto, podíase traer con un trámite ben sinxelo, xa lle digo, como que traemos hoxe aquí. Polo tanto, creo que nos temos que felicitar neste novo goberno por ser capaces de facer algo que non se fixo en tanto tempo. E despois me fala vostede de agravios comparativos os que deixou vostede nesta casa, porque, mire, creou nomeamentos que fixo, pois, así, daquela maneira a medida, por decirlo suavemente. Agravios comparativos enfrontando a personal desta casa. Deso de que falaba vostede, mismo posto, mismo nivel, mismo salario. Bueno, deixou vostede moitos enfrentamentos en persoal desta casa. Postos de brigadas de nivel máis, dos niveles máis baixos, que di vostede, algunhas que nin se lle valoraban as cousas que, en vez de sumarse, restábanselle. Fala vostede que saca moitísimo peito de todo o que fixo o BNG polas competencias impropias e polo persoal da UCA. O persoal da UCA, cando chegamos a esta casa, chegou aquí con non sei cantas reivindicacións, con promesas todas das que non había ningún só papel en riba da mesa, con 2 meses por diante para facer a regularización do cambio á Xunta de Galicia. Polo tanto, se algo traballamos en materia de personal a día de hoxe é que entre todo o personal da UCA tivo resposta áxil por parte do Goberno e, sobre todo, en que estamos cumplindo cun decreto que marca a norma desde o ano, van a cobrar uns atrasos de 2 anos e van a ter o salario actualizado 25 persoas deste Concello, cousa que non se fixo antes. E, polo demais, estamos traballando, efectivamente, neses retoques, nesos cambios de valoración, na RPT, complementos que falaba o señor Suárez, estamos falando co técnico, reunímonos varias veces tamén coa mesa de negociación e, efectivamente, ademais de postos que creemos que agora quedan descompensados e que hai que compensar e hai que revalorar, pero como ben decía a señora Pouso, esta é unha modificación que non precisa de nova valorización, polo tanto é moito máis sinxela e desde logo de xustiza traela aquí e non esperar por unha cantidade de cambios que hai que facer. Ao meu parecer tamén hai que facer pois moitas reestruturacións en algúns departamentos que hoxe en día pois necesitan un cambio casi completo. Polo tanto, creo que estamos traballando na boa línea e que vamos a seguir traballando da man dos responsables, representantes do persoal deste Concello para chegar a bo porto, que creo que as conversas van en boa conversa. De momento vamos a dar resposta
a un tema que nos marca a lei e que é de xusticia e que hoxe creo que vai a mellorar, pois, desde logo, a forma de traballar pois de 25 persoas desta casa. Polo tanto, votos a favor da modificación da RPT e supresión de postos da UCA. Gracias aos presentes. Votos a favor da modificación do anexo de persoal do orzamento 2025 prorrogado 2026. Votos a favor. Unanimidade. Moitas gracias a todos os presentes. Se lles parece, pasamos ao punto 4, no que falamos da modificación de crédito extraordinario 1/2026. Estamos a falar dun expediente de crédito extraordinario, como ben saben, recentemente pois fixemos o que foi a liquidación do orzamento, quedou pois resultante un remanente de tesourería aproximadamente de 5,5 millóns de euros para gastos, para uso pois en temas de normales, temas habituales, non, que hai que facer fronte pois neste concello. Neste caso, pois vamos a facer este primeiro crédito extraordinario 1/2026 para pois dar resposta ao que é pois esa prestación P4 do contrato de alumeado, que neste caso pois é a amortización da anualidade, creo que é a penúltima anualidade. Creo que nos queda esta e a do ano que ven, non, señor interventor? Polo tanto, pois estamos xa rematando de facer fronte a ese contrato de alumeado público. Estamos falando, neste caso, de 537.101,87 euros. En segundo lugar, imos adicar tamén deste remanente de tesourería 40.000 euros á subvención nominativa da Dorna 2026, un tema que trataremos pois tamén no punto seguinte, e que, polo tanto, para poder suplementar os 40.000 euros que tiñan do ano pasado, un tema que habíamos falado pois aquí neste pleno, que se directiva da Cofradía da Dorna e que nos parecía pois o máis axeito, o falamos moitas veces, é que ese convenio inicial 40.000 euros non era suficiente para dar resposta a todas esas gastos que tiñan que enfrontar da festa. Polo tanto, neste concello, o que se facía era darlle 40.000 euros a través dun convenio e despois pagábanse ou contratábanse directamente pois unha serie tamén de servicios. O que chegamos a un acordo este ano foi, vendo todo o que se gastou no ano anterior, que estaba pois rondando os 80.000 euros, pasalo directamente todo a darlle unha subvención nominativa que sexa a propia Cofradía da Dorna a que se faga cargo de todos estes gastos, quedando xa o Concello pois prácticamente ao marxe económico da festa. Polo tanto, para suplementar esos 40.000 que xa están no orzamento, metemos estos 40.000 a remanente e tamén temos os 152.894 euros para amortización anticipada do préstamo de inversións 2024. Esta cifra é a resultante do superávit da liquidación e, polo tanto, pois, de acordo co artigo 32 da LOEFEST, é obrigatorio dedicar a reducir o nivel de endebedamento neto. Polo tanto, ademais de todo iso, imos a dedicar 600.000 euros a Edil Ribeira Atlántica 2030, que, como saben, pois vai a dar comezo. Temos que cofinanciar esa Edil, unha Edil para que temos algo máis de 10 millóns e que, polo tanto, o Concello de Ribeira pois vai a ter que aportar sobre 4 millóns e algo de euros, algo máis de 4 millóns de euros, e que hai que empezar pois a dotar de cofinanciación para poder pois ir cumplindo os fitos que se nos poñen no que é pois esa PAI Edil. Polo tanto, vamos a adicar un total de 1.329.996,28 euros para estes 4 puntos que entendemos son pois necesarios, algúns obrigatorios, e a través do remanente de tesourería. Polo tanto, grupos que desexen intervir. Señor Furones, ten a palabra. Buenas tardes, noches a todos y a todas. Nada, simplemente una pequeña aclaración, señora alcaldesa. Entiendo que estos 40.000 euros que aparecen aquí como subvención nominativa de la Dorna 2026 son añadidos a los otros 40.000 que ya estaban en el orzamento, con lo cual entiendo que la subvención total es de 80.000 euros. Corrígeme si me equivoco. Bien, nada más, muchas gracias. Correcto, señor Furones. Rectifico, por si acaso, no seguinte punto, que é a modificación da base 51, van 80.000 euros, que é a cuantía total, e temos os 40.000 euros prorrogados do ano pasado, aos que se lle suman estos 40.000 que van con cargo remanente, polo tanto facemos os 80.000. Muy bien, muchas gracias. Cuarta. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, en primeiro lugar, como acaba de recoñecer a propia
concelleira de Economía e Facenda, este punto está aquí porque non temos presupuestos, os temos prorrogados. Noia ten os presupuestos aprobados a día de hoxe, por todos son os ten aprobados. Boiro vai nos aprobar este xoves. O alcalde de Puebla, perdón, estou falando con ele, me di que contan con aprobalos en breve. Entendo que o Concello non ten moita fe en aprobalos en breve, xa que non pode esperar nin convocar un pleno extraordinario, sino que vai a facer este crédito extraordinario. O sea que, polo tanto, o primeiro punto que hai que deixar moi claro é que non temos presupuestos, aínda que se cobre moito e moi ben por facelos, pero non se fixeron nunca en tempo e forma. Polo tanto, nos encontramos de novo con esta situación. Segundo lugar, bueno, tamén sorprende que se criticaba abertamente os gastos de festexos, e unha das primeiras cousas que fan é pedir un crédito extraordinario para aumentar en 40.000 euros os gastos da adorna. Se ben estou de acordo, porque salía da miña banda e do Partido Socialista esta solicitud no pleno que firmaron en agosto do ano pasado. Entendo tamén que non era a idea rebaixarlle os cartos, porque se ben se van a encontrar con que teñen 40.000 euros máis, o que teñen tamén é que adiantar, porque como moitos sabemos, igual que un outro non é consciente, pero non todo o que se subvenciona se dá por diante, sino que eles teñen que facer o gasto, teñen que justificalo, e despois o Concello de Ribeira dalle, aínda que unha parte se pode chegar a adiantar, xa que se chegou a un acordo plenario para poder facer eso, cousa que antes non se podía, tamén lles frena en determinada maneira. Respecto a Edil, pues estamos de acordo, por eso aprobamos e por eso votamos a favor, cousa que outros grupos non fixeron. Entendemos, digo, que esta situación se dá basicamente porque non hai uns presupuestos que esperemos que se traian, como acaban de decir, a maior brevedade, pero que creo que o Partido Popular non debe ter moita fe, xa que trae este crédito extraordinario, porque non debe ter a confianza suficiente en que se poda facer un pleno extraordinario no plazo máis breve. Entonces, bueno, vamos a votar a favor porque non queremos nin frear a Edil, nin, bueno, en xeral, frear ningún punto do que o desarrollo deste Concello. Pola miña parte, nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Puerta. Puntualizar que a prestación do P4 do contrato de alumeado por norma xeral traes a través dun crédito extraordinario, e tamén dicirlle que a amortización anticipada de préstamo e inversión do superávit da liquidación tamén hai que traer a través dun crédito extraordinario que nada ten que ver cos orzamentos municipais. A partir de aí, creo que... Sí, pero non nombrei ningunha das dúas cousas. Bueno, pero estou yo dicindo eu, porque vostede fala do que lle interesa, eu tamén falo do que me interesa a min. Polo tanto, hai no que explicar todo. Esos 600.000 euros da PAI Edil, pois como non empecemos a buscar recursos para cofinanciar, comprenderá vostede que todo con gastos con fondos propios pois vai a ser bastante complicado. A partir de aí, señora Pouso, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, vamos a facer a primeira modificación de crédito sobre o orzamento que temos en este momento prorrogado, un expediente de crédito extraordinario por importe de 1.329.996,28. E eu quero dicir que se podemos estar facendo isto é gracias a que temos unhas cifras de remanente de tesorería positivas. Tiñamos un remanente de tesorería de 16.553.000, o cual, feitos os axustes, dando de baixa eses saldos que, de acordo co que temos establecido en bases do orzamento municipal, poden resultar de dudoso cobro, deducimos 7 millóns de euros, deducimos ese exceso que tiñamos de financiación afectada de 5.432.000 e quédanos un disponible de remanente para gastos, remanente de tesorería para gastos xerais de 4.079.000 euros. Pero vamos a decir máis, e é que se parte deste crédito extraordinario en este momento está aquí, como ben lle acaba de decir a señora San Pedro, señor
Puerta, é gracias a que tuvemos superávit no exercicio do ano 2025, exactamente 152.894 euros. E que nos di esa lei de estabilidade que nos manda a norma? Que aqueles concellos que teñan concertadas operacións de endebedamento deben de minorar esas operacións de endebedamento polo importe resultante do superávit en caso de que este sea existente. E iso é o que estamos a facer. Estamos a dotar este crédito extraordinario con 152.894 euros para amortizar eses préstamos anticipadamente, tal como nos manda a norma. Estamos a dotar 600.000 euros para botar a andar con ese proxecto estratégico da EDIL, e estamos a recoñecer aquí eses 537.101 euros que xa deberían estar, digamos que incluídos en todos os orzamentos. Pero usted, que pasou polo goberno, debería saber que no momento de elaborar o orzamento as previsións de ingresos dificilmente cubren todas as previsións de gastos. E esta cantidad que está aquí recoñecida, que ven derivada de un contrato, hai que cumplir con ela. E se queremos cumplir con ela, eso con cargo a, digamos que as previsións de ingresos dun exercicio corriente é complicado de darlle solución e, polo tanto, estamos anticipándonos e poder facer posible darlle cumprimento á obriga que temos de pago con ese concesionario. E preocupalle a vostede que estemos aumentando en este momento esa cuantía para o festexo da Dorna? Vostede, vostede di que se lle había criticado festexos, e en festexos sí se lle criticou, señor Puerta, porque vostede tuvo bastante descontrol. Eu recordolle que deixou aí facturas de sobre 100.000 euros sin consignación presupuestaria. E vostede, bueno, pois tiña aí unha serie de intentaba xustificar o que dificilmente pode ter xustificación. Si se lle está aumentando a cuantía á Festa da Dorna en esa subvención é para que moitos os outros gastos que se lle estaban cubrindo directamente dentro da partida de festexos a maiores, que esa situación non se produzca. E máis, vostede mesmo chegou a reclamar en algún momento, é dicir, aumentenlle vostedes a subvención á Asociación da Dorna e que libramos as partidas do orzamento municipal de festexos de toda esta cantidade de gastos a maiores que viñan derivados de toda esa celebración. Por lo tanto, o que se está facendo en este momento é precisamente dotar de máis cuantía para que esa asociación poda facerlle fronte aos seus gastos e, ademais, tendo en conta, bueno, pois que, como vostede tamén ben explicou, hai pagos pois que teñen que anticipar para formalizar contratos ou outras cuestións. Dúbida vostede de que se vai a traer en breve o seu orzamento, pero independientemente de que vostede poña en dúbida, que vostede é moi libre de facer o que queira, nós lle dicimos que, eu lle digo, que estamos traballando en ese documento e que eu penso que ese documento máis pronto que tarde vai a estar a debate en este salón de plenos. Polo tanto, en ese sentido, eu creo que vostede pode ter a tranquilidade, e pode ter a tranquilidade porque se no seu partido non se preocupan en estar con presupuestos prorrogados a nivel estatal desde o ano 2023, menos lle debería a vostede estar preocupado con estar cun presupuesto prorrogado do ano 25 e aprobado máis ben contra finais de ano. Aplíquese o conto e diga aos seus que fagan os deberes, que eu creo que teñen bastantes deberes atrasados por facer. E ás veces, pois, para dar leccións hai que estar en condición de facelo, sobre todo a nivel de partidos políticos do nivel do seu. Todo isto que vai a supoñer facilitar a posta en marcha dese plan da EDIL, impulsar toda esa inversión, a aportación de fondos municipales, porque si ben é certo que temos aí esos fondos europeos concedidos para desarrollar ese proxecto, esos fondos europeos hainos que complementar
con unhas cuantías moi importantes de fondos municipais e en este momento aquí estamos facendo unha previsión para ir cubrindo xa parte desa aportación municipal. Sería moi difícil que se pudera dixerir toda a aportación municipal que é necesaria para o desarrollo de esa edil en un solo exercicio económico. Polo tanto, vamos a ter que ir reforzando por outras vías para facer viable que podamos ir dando pasos adiante e chegar a bo término con eses proxectos. Polo tanto, seguimos tendo, despois desta utilización da remanente de tesorería de 1.329.996, seguimos tendo máis de 2 millóns de euros de remanente de tesorería pois aí dispoñibles por si é necesario botar man deles para necesidades que sean acuciantes e, polo tanto, podemos decir que podemos estar en certa medida tranquilos cos números e que economía que temos en este momento. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Gracias. Señor Pérez, ten a palabra. Moitas grazas. Ben, pois traen hoxe aquí a este pleno unha modificación de crédito por un valor de 1,3 millóns de euros, dos que 537.000 euros van directamente para financiar unha anualidade do contrato de alumeamento, de iluminación pública exterior. A min gustaríame lembrar que ese contrato suscribíase xa no ano 2014 por unha vixencia de 12 anos por un total de 10 millóns de euros. Por tanto, é unha obriga a que lle temos que facer fronte, que saben que moitas veces dentro do Bloque Nacionalista Galego fomos críticos con esas anualidades, igual que fomos críticos con moitas fórmulas de revisión que teñen os contratos, como por exemplo o do servizo de abastecemento de auga, porque sempre van en beneficio da empresa, a pesar de que moitas veces non teñen que facer ningún tipo de mellora para os usuarios do Concello de Ribeira. E falando disto, creo que habería que abrir unha reflexión honesta entre os grupos da Corporación Municipal e gustaríame dicir iso porque mentres o Concello compromete grandes cantidades económicas cada ano, estamos falando de máis de 537.000 euros que destina o Concello de Ribeira anualmente a pagar o contrato de iluminación, vemos que a realidade que reciben os veciños e veciñas é completamente diferente ao que estamos pagando. É dicir, estamos vendo que as incidencias que hai no contrato de iluminación non se resolven en tempo razoable, e se falamos de iluminación pública, pois estamos falando tamén de seguridade cidadá e seguridade viaria, estamos falando de que é un elemento clave para afrontar pois esta vaga de roubos que sofre Ribeira, ou que dá seguridade ás persoas que teñen que camiñar de noite. E, por tanto, a min gustaríame facer esa reflexión, non? Si é razoable que o Concello de Ribeira estea destinando 537.000 euros ao ano, mentres existe unha empresa que non está prestando un servizo acorde ao que estamos pagando e que imos aprobar neste crédito extraordinario. Por iso me gustaría que o Goberno municipal tomase nota, porque eu creo que máis alá de poder establecer algún tipo de medida puntual, habería que mellorar a xestión política que se fai do control e supervisión de que ese servizo funcione correctamente, porque este inverno vimos que hai barrios, rúas e incluso parroquias enteiras que estiveron moito tempo sen luz durante días e días sen que esa situación se corrixise nun tempo prudencial. Tamén, dentro deste 1.300.000 euros que se vai aprobar neste crédito extraordinario, pois está unha achega a un dos maiores festexos, o maior festexo que ten o Concello de Ribeira, que abrangue 7 días e que fai que o noso municipio sexa un fervedoiro non só festivo, senón tamén cultural e deportivo en todo o país. Gostaríame salientar que hoxe imos aprobar unha modificación para que a Dorna reciba anualmente 80.000 euros de maneira directa. Unha cuestión que non é nova, senón que xa outros anos recibía 40.000 euros nunha subvención nominativa e despois apalabrábase ou acordábase entre a directiva da asociación e o Goberno municipal outros 40.000 euros que podían ir destinados a outros servizos esenciais para a celebración deste festexo.
Con respecto á festividade da Dorna, gustaríame salientar que máis alá de chegar a un acordo económico como que hoxe imos suscitar para achegarlle a esa entidade uns 80.000 euros de cartos públicos para a súa realización, evidentemente o reporte económico que fai a Festa da Dorna ao municipio, ao Concello de Ribeira é moito maior. Estamos falando de hotéis, campings, hostais, hostelería, restaurantes, bares ou supermercados completamente ateigados durante 7 días. Tamén habería que chegar a algún acordo para que a maior festa que ten o Concello de Ribeira tamén tivese o seu festivo local. E non é porque o diga o Bloque Nacionalista Galego ou a propia Festa da Dorna, senón que é un clamor social de que esa festividade, máis alá deses cartos que hoxe imos aprobar, pois teña tamén un recoñecemento político como festividade deste goberno e desta corporación municipal. E por último, tamén vamos a aprobar pois unha asignación económica de 600.000 euros a ese plan de actuación integrado, Estrategia de Desenvolvemento Integrado Local de Ribeira. Unha estrategia que se aprobaba no anterior goberno, no que estivemos traballando durante o ano 2024-2025. Agora vamos a comprometer uns 600.000 euros para empezar a realizar esa acción de revitalización do barrio de Banda ao Río. Uns traballos que rigorosos, teño que dicilo, que levaron a bo porto e que permitiu que o Concello de Ribeira tivese a maior cantidade de fondos europeos que tivo na súa historia, 6,5 millóns de euros que van a poder mobilizar até máis de 10 millóns para revitalizar este barrio histórico e tamén xerar epicentros culturais, deportivos e de ocio ou estacionamentos e zonas verdes no noso Concello. É un paso máis para seguir nesa liña de centrar o urbanismo nas persoas, que é no que realmente debemos centralo. Hai que dicir tamén unha cuestión importante, que o Concello de Ribeira, non é a primeira vez que o digo, está nunha situación económica delicada. E non está nunha situación económica delicada porque os últimos 2 anos se tirase a casa pola ventá. Está nunha situación económica delicada porque hai unha débeda a que facerlle fronte. Seguramente agora, no futuro, virán máis problemas económicos para este Concello. E aquí xa llo di o señor interventor, o Departamento de Intervención salienta que estes 600.000 euros seguramente non se porán en marcha hasta final deste ano, con sorte, ou principios do que ven. Pero é que é importante salientar o informe de intervención, porque di o seguinte: á vista destes datos, a modificación proposta levaría ao incumprimento da estabilidade orzamentaria ao pecho do exercicio 2026. En todo caso, a avaliación do cumprimento da estabilidade orzamentaria realizarase coa liquidación deste orzamento, sendo posible que moitos destes gastos previstos nesta modificación non cheguen a facerse obrigas. O que acabo de explicar, que moitos destes cartos, destes 600.000 euros, non van chegar para facerse obrigas, é dicir, para ter que desembolsalos, pero si van a permitir poñer en marcha unha estrategia de desenvolvemento integrado local que vai permitir pois avanzar nese proxecto para o barrio de Banda ao Río que está sendo pois moi desexado, non? Creo que por parte da veciñanza e tamén dos grupos que integramos esta corporación municipal, porque vai a supoñer un antes e un despois para o noso municipio. Xa digo, é unha proposta que nos imos votar a favor, pero gustaríame que, bueno, polo menos se tivesen en conta algunhas das cuestións que hoxe enumerei. Grazas. Moitas gracias. Señora Barreiro, ten a palabra. Moitas gracias, alcaldesa. Moi boas noites a todos e a todas que nos escoitan aquí e os que nos escoitan en streaming. Ben, señor Pérez, vostede sempre botando balóns fora, vivindo en ese mundo das ideas que lle caracteriza, e dinos a nós que tomemos nota en canto ao punto 4 do tema de iluminación. E vostede tomou nota cando era alcalde, porque nós sí que tomamos nota, xa comenzamos con esa auditoría, estamos traballando nesa auditoría. Vostede tampouco tomou nota que ni siquiera comenzou esa auditoría.
En canto a edil, voulle decir, eu teño aquí o informe que acaba vostede de ler, pero lea todo, non lea só o que lle interesa e diga as cousas a medias tintas como fai habitualmente. Pon, a vista do dito, a modificación proposta levaría en cumprimento da estabilidade orzamentaria no pecho do 26, pero tamén di, en todo caso, a avaliación do cumprimento da estabilidade orzamentaria realizarase coa liquidación do orzamento do 26. Bueno, pois céntrese neso. Isto farase, esta evaluación farase cando remata o ano. Entonces non diga vostede, non faga vostede de gurú se todavía non rematou o ano e todavía non estamos en esa situación de liquidación. Traemos hoxe, como ben se decía aquí, a este pleno un expediente de crédito extraordinario para a realización de gastos inaplazables, que son gastos que son necesarios e básicos, e é froito de que as máquinas deste goberno si funcionan e levan meses traballando. En primeiro lugar, cumprir coa prestación número 4 de contrato de alumeado público que ascende a 537.101,87. Un servicio, como digo, básico e indispensable, e explicamos de que se trata. Con este contrato, que data do ano 2014, conseguiuse un 70% de aforro enerxético, vostede non recoñece, e puderonse cambiar 9.000 puntos de luz a LED, co que conquerimos unhas luminarias máis eficientes e máis sostibles. Neste momento estamos na penúltima anualidade, polo que estamos inmersos nunha auditoría de cara a melloras para o novo contrato de iluminación. Ademais, no orzamento no que estamos, no 2025, que vostedes non foron capaces de levar a cabo, o señor Suárez Puerta debeulle vir a interés repentino polos gastos e por facer as contas, pero el estuvo hasta o día 13 de outubro do 25 nun goberno que non tiña un orzamento en vigor, vale? Polo tanto, nós si levamos este orzamento en vigor, que entrou a finales de ano, porque xa non quedaba máis plazo, e investimos en novas luminarias 60.000 euros gracias a este gasto que estaba contemplado, como se lle digo, nese orzamento. En segundo lugar, en canto ás subvencións da Dorna, pois ben, para cumplir coa subvención nominativa que, bueno, despois vamos a falar máis adiante, pois froito de reunións, cuantidade, e visto o volume de gasto que ten unha festa como a da Dorna, que é unha festa de interés turístico da comunidade autónoma, e que reúne unha cantidade innumerable de xente no noso concello moitos días, pois creemos que menos que cumpran as súas necesidades máis básicas e vamos a dar unha cantidad total de 80.000 euros. En canto ao punto 3, a amortización anticipada do préstamo. Traemos este punto unha vez feita a liquidación en base ao que marca a Lei Orgánica de Estabilidade Presupuestaria e Financiera no artigo 32, que di que reducir o nivel de endeudamento en 152.894,41 e donde se quita esa cifra, pois temos un superávit que nos arroxa esta liquidación que debemos usar para ela. En canto a PAI e DIL, bueno, vostede aquí, señor Pérez, que tírase de a moto dunha maneira bestial. Estamos cansados de explicar como son as cousas e como foron as cousas que levaron a conquerir certos cartos do PAI e DIL. Teme que facer rememorar ata o ano 22, xa o dicen aquí cando trouxemos os presupostos. Para poder cumplir os compromisos con Cerqueiras, nos vimos na obriga de acudir a esta figura de crédito extraordinario. Xa que no ano 24, cando gobernaba o BNG, o Concello incumpliu o principio de estabilidade orzamentaria. Eu vise na obriga de elaborar un plan económico financeiro que permite volver á senda nas seguintes anualidades, esa herdanza da que vostede non lle interesa falar. E para que todos aqueles que nos escoiten, quero aclarar que para elo volvo a explicar a Axenda Urbana de Ribeira, que surxe a partir dunha convocatoria de axudas do Ministerio de Transporte e a Axenda Urbana no ano 21. Que non fomos beneficiarios. Pero no ano 22 elaboramos unha xenda urbana con fondos propios e así, en setembro do 22, fixamos un protocolo co Ministerio no MIDMA no que declaraban un proxecto piloto sen financiación e en novembro do 22 fixemos a súa presentación en Ribeira públicamente. Vostedes deberían acordarse coa participación das entidades sociais para logo aprobala no pleno final deste ano 22, a Xenda Urbana Ribeira Atlántica. Esta xenda
axenda consta de 60 actuacións estratégicas, planificadas non como vostede, senón non foi vostede que o planificou, foi un goberno do Partido Popular coa participación social. E no ano 25 sae a convocatoria de Edil, cuxo requisito indispensable, e leolle na propia convocatoria do BOE do 7 de outubro do 22, no seu artículo 10, tendrá en la consideración de Edil a los efectos deste artículo todas las agendas urbanas y o planes de acción local desarrollados bajo la metodología de la Agenda Urbana Española. É dicir, se isto está conquerido é precisamente porque tiñamos unha senda urbana. Esa senda urbana conseguindo un goberno do Partido Popular. Polo tanto, vostedes esos fondos conseguironos gracias ao traballo do anterior equipo de goberno, que fixo esa necesaria planificación. Polo tanto, vostede pasaba por ali, e a Edil, ademais, vai alineada co anteriormente descrito. O proxecto de Edil son 11 millóns de euros, totales dos cales o Concello, si ríase, señor Pérez, ríase, delle facer moita gracia todo isto. Total, cales o Concello ten que aportar 4,3 millóns, 4,3 millóns, daqui ao 2023. Ben, entón, hai que explicar e demostrar os bulos que vostede leva tempo contando. Sabemos que este Edil da que vostede presume temos que poñer 4,3 millóns, 4,3, é dicir, que a inversión que debe aportar o Concello que para facer ese Edil é facer, é dicir, a compra de cerqueiras, que agora sí xa está comprada, vía PSTD, a rehabilitación de cerqueiras e a súa musealización, a construción dun parking subterráneo, logo de demoler o edificio onde nos atopamos agora mesmo, que dará vida ao barrio de Banda ao Río, e que tamén é moi necesario para o pobo, un parking novo. Todo isto transformará e regenerará a Plaza de Pontevedra conectando todo co mar e humanizará toda a zona. E isto voulle a decir, como se chamaría vostede? Deuda ou inversión? Porque parece mentira que vostede fose alcalde. Isto é inversión. E voulle decir tamén que esos 13 millóns dos que sempre fala de deuda serviron para acometer inversións tan importantes como o auditorio, que vostedes votaron en contra pleno tras pleno de levar modificacións para ese auditorio, para conquerir ese auditorio, pero está aí, gracias a nós. O mercado municipal, o centro social de Oleiros, o paseo do Touro, o paseo de Pedra Pateira, a Casa do Concello, a Plaza do Centenario, o paseo do Porto Fenicio, o río Arlés, o Castro da Cidade. Vostede é isto que lle chama deuda ou inversión? Eu chamolle inversión. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Barreiro. Bueno, pois eu concordo con isto último que acaba de decir a señora Barreiro, non? Pareceme que sempre se está facendo pois demagoxia con eso da débeda, porque, señor Pérez, eu tamén lle podo decir efectivamente a vostede se esos 4 millóns pois se os consideramos deuda ou se os consideramos inversión para un financiamento de un proxecto estratégico para o Concello. Eu tamén os considero inversión. Vostede, con esa demagoxia habitual que fai da débeda, os considera efectivamente herdanza. Pois ben, ademais, eu hoxe, como sabía tamén que se iba vostede a tratar de ir por aí, pois tamén fixen así un pequeno resume. E vostede, en 2 anos de mandato, aumentou a débeda en máis de 5 millóns. Sí, señor Pérez, mire. Vostede colleu o Concello con 11 millóns e medio. A inmensa maioría da débeda que se aprobou foi, ademais, co seu beneplácito, xa que tiñamos minoría en aquel momento o goberno do señor Ruiz. Ben, no 2023, cando vostede comeza, pide 800.000 euros. Subimos a débeda a 12.700. No 2024 pide vostede 2.600.000. Subimos a débeda a 13.840. No 2024, ao finalizar, tamén pide 1.713.000. Subimos a débeda a 15.550.000 euros. Polo tanto, máis de 5 millóns. Se quer vostede que lle sumemos estos 4, pois entonces falamos xa de 9. Eu non llos vou a sumar porque, como ben di a señora Barreiro, os considero parte da inversión para mellorar este pueblo e para dar resposta e cofinanciación
a un proxecto estratégico. Un proxecto estratégico que, por certo, efectivamente, ven reflexado na súa inmensa maioría na axenda urbana, pero que tamén fala vostede de que era moi exhaustivo, que vostede presentou e presentaba pois aquí un centro social en unha parcela coa que ni siquiera falou cos donos para saber se a vendían ou non. Polo tanto, eso é o exhaustivo que era ese proxecto que vostede facía, pero que tamén fai mención ao informe do interventor, e claro, iso é o que ten deixar un PEF, que é un plan económico financiero cunhas normas que hai que cumprir, é unha edil. Polo tanto, hai que tomar decisións, porque se queremos dar resposta a ese proxecto estratégico de casi 11 millóns de euros, de algún sitio temos que empezar a sacar os cartos para dixerir o que temos que poñer daqui ao ano 2030. Polo tanto, creo que estamos no bo camiño, creo que estamos elexindo como suplementar esa cofinanciación, a través, pois, hoxe falaremos máis adiante doutra parte coa que imos cofinanciar, pero a través tamén deste remanente. Polo tanto, creo que se está facendo o traballo con sentido, con sensatez e con cabeza. E, como decía a señora Barreiro, tamén lle preocupa moito o tema do alumeado, o que estamos amortizando é o gasto deses máis de 8.000 puntos a LED, non o funcionamento, senón a amortización, pero a vostede, que tanto lle preocupaba a inseguridade e a pouca iluminación, pois nunca dotaba nos orzamentos que aprobou de partida para novos puntos. Nós, neste momento, si o estamos a facer. Polo tanto, creo que esta modificación de crédito está máis que xustificada e, se lles parece, vamos a pasar á votación da mesma. Votos a favor da modificación de crédito extraordinario 1/2026. Unanimidade. Gracias aos presentes. Pasamos ao punto 5, modificación número 1 da base 51 de execución do orzamento 2026. Ben, pois un pouquiño a colación do que aprobábamos antes, que no que facíamos mención á Festa da Dorna. Como ben saben, este Concello pois dota as asociacións, as entidades sociais, as entidades deportivas, a unha serie de programas que se veñen realizando desde fai anos, con estas subvencións nominativas, unhas subvencións nominativas que neste caso pois traemos moi parecidas ás do ano anterior, unhas subvencións nominativas coas que traballaremos se en algún punto a través do orzamento pois podemos incrementar algunha cousa puntual, e que neste momento, pois como decía antes aquí algún concelleiro, efectivamente as entidades precisan canto antes ter aprobadas pois estas subvencións para poder ter os convenios, porque non é só que lle damos, sino que en moitos casos, como pode ser pois a Cofradía da Dorna, hai que empezar a facer as contratacións, hai que reservar equipos, hai que reservar grupos, hai que pagar por adiantado, as cousas, como todos sabemos, pois están moitísimo máis caras, e polo tanto, pois tamén esa ventaxa de que unha vez que están aprobados os convenios se pode adiantar o 50%, pois é necesario que isto aprobemos canto antes. Polo tanto, falamos hoxe de 242.000 euros, que neste caso pois as entidades sociais, Ámbar, Amicos, Acreva, Faivén, Renacer, Cáritas, Cruz Vermella, Asociación Española contra o Cancro, Ágape ou ICE Renovación manteñen esa cuantía dos 3.400 euros. Temos 2.500 euros para o Liceo Marítimo de Ribeira, co que traballamos tamén en conxunto desde o Concello, moitas veces utilizando esas instalacións. Temos os 15.000 euros do Centro Recreativo de Artes para contribuir a manter pois ese museo etnográfico que caracteriza pois a unha parroquia, dende logo que ten un grande sentir cultural, para o que tamén van pois 15.500 euros para outro museo, que é o Museo do Grabado, os 5.500 euros para os reventapistóns, para esa concentración moteira que fan pois cada ano ali polo mes de setembro. Para a Asociación de Empresarios temos pois esos 5.000 euros para a campaña de Nadal, 20.000 euros para Gastromar e 20.000 euros tamén para apoio ao comercio, 4.000 euros para a Festa da Navalla, 15.000 para a Festa do Percebe, 3.500 euros para o convenio co Club de Náutico e fomentar pois esa escola de vela que tantas alegrías nos está dando, e o convenio coa Asociación Lajareu por Barlovento, que tamén fomenta pois algo tan tradicional como esa
práctica da vela. Ademais, pois temos o convenio coa USC, que neste caso pois aumenta de 18 a 20.000 euros. A verdade é que ese programa da Universidade de Maiores comezou pois coa súa primeira sede externa aquí no noso municipio xa fai uns cantos anos. Bueno, estivo dotado ata agora de 18.000 euros e a verdade é que fai tempo que non se lles aumenta. Fan moitísimas actividades, ten un éxito meritorio polo que cada vez teñen máis alumnos e polo tanto tamén a USC ten máis gastos e, polo tanto, pois o compromiso é facerlle esa pequena subida. Agardamos tamén que a nova reitora, flamante reitora da Parroquia de Artes, pois nos visite canto antes. Ese tamén é o seu compromiso para tratar desa universidade de programa de maiores que temos coa USC e, desde logo, poder poñer pois ao día toda esa información e que coñeza de preto pois o traballo que se fai desde o noso municipio. E, como xa falamos antes, pois esa subvención da Festa da Dorna, que súmanse a esos 40.000 euros que vamos a poñer por parte do remanente, que creo que é pois unha cantidade xusta para que se poida facer fronte pois a unha festa que, como xa falamos, é de interese turístico, é a festa máis grande que temos neste concello e que, dende logo, pois creo que era razoable que o fixésemos íntegramente a través dun convenio. Non o falábamos inicialmente, eu por reiterar pois esa bo entendemento, boa sintonía coa que chegamos a este punto. Creo que o falamos no pleno, que era tamén pois a idea que tiñamos todos os grupos, que a propia cofradía tamén, podendo ter pois por adiantado ese 50%, vai a ter pois máis marxe de maniobra, e de logo pois tamén o Concello así pode eses cartos pois dedicalos a outras festas. Polo tanto, si lles parece, grupos que desexen intervir, señor Furones. Señor Furones, ten a palabra. Señora alcaldesa, buenas tardes a todos de nuevo. Bueno, evidentemente que las subvenciones no mediativas son una necesidad, nadie lo discute. Lo que sí que me llama la atención es que al final las cantidades, todos somos conocedores de la situación de la coyuntura económica internacional, todos somos conocedores de lo que aumentan los costes, y me llama la atención que, bueno, pues entidades como Ágape, como Renacer, etcétera, etcétera, se les sigue pagando los mismos 3.400 euros, con los cuales realmente no solo no les estamos aumentando, no es que no les aumentemos, es que les estamos disminuyendo. Es decir, yo creo que se encargan de una labor espectacular, con una gente que queda prácticamente olvidada al resto de la sociedad y que son insustituibles, y por tanto está muy bien tener fiesta, está muy bien tener fiesta de la navaja, está muy bien tener fiesta del percebe, pero yo creo que pagarlo de un día y con una cantidad mayor a estas entidades que realmente realizan su labor a pie de calle todos los días del año, me parece un contrasentido. Dicho por otra parte, por supuesto, no voy a ser yo quien vote en contra de que estas entidades reciban por lo menos esa pequeña moneda que les estamos dando. Así que votaré a favor. Muchas gracias. Gracias, señor Furones. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, se nos traen unha serie de subvencións nominativas que en esencia repiten o mismo do ano pasado, casi na súa totalidade punto por punto. O USC aumenta en 2.000 euros, entendo que, bueno, que é unha reclamación por parte da USC para poder seguir levando a cabo esta actividade. A da Dorna, como decíamos antes, se aumenta en 40.000 euros, que di a señor Pouso que me parece mal. No, de feito, son eu quen solicitou aquí que se fixara así e desa forma. Non me parece mal para nada. Mas, por eso mismo, votín antes a favor. Ahora ben, neste documento, que hai unha diferencia entre o documento co que solicitaron un pleno ano pasado, que este de aquí e este, en este de aquí non se inclúen cerca de 80.000 euros que proveían, bueno, desde a Rede de Cidades polas Bicicletas, a Red Impulso, a Federación Española de Municipios e Provincias, que, bueno, en esencia son cuotas que alcanzan estos 80.051 euros, máis ou menos, de LOA, o Eixo Atlántico e demais. Neste pleno que vostedes solicitaron tamén solicitaban, decían que iban a solicitar o estado actual das contas e das encomendas e licitacións da mancomunidade. Imagino que xa as terán e xa as darían, e igual por
eso decidiron que non queren incluílo aquí, ou descoñezo o motivo, pero bueno, como se nos falaba por parte da señora Barreiro de que o Partido Popular tiña todo planeado, se aquí se vai a facer un parking e non se vai a facer unha sala de concertos, que era o que decían na campaña electoral, non sei cal dos dous son a verdade, cal é a mentira, ou se é un lapsus, ou se é que, se lle pasou, pero como está valendo, imagino que xa o traía da casa, e polo tanto sei que é unha mentira que está dicindo de forma consciente. Vamos a ver. As nominativas son moi boas cando falamos de puntos aos que non se poden chegar, como evidentemente pagarlle 80.000 euros a Adorna. Pero como ben estaba dicindo o señor Furones, mantelas todas na igualdade, aumentando os precios, o que fai é que a capacidade que teñen todos aqueles que reciben unha subvención é inferior. É unha cuestión que calquera pode entender dunha forma moi sencilla. Polo tanto, un mínimo de subida a cada unha delas debería intentarse levar a cabo. En ese aspecto, pois, temos que dicir que non estamos de acordo, porque hai moitas delas que non teñen subidas desde fai tempo. Entendemos, ademais, que hai outra serie de asociacións tamén dentro de Ribeira, como, por exemplo, a Orquesta Sons, que vai a vir despois, ou algunha outra tipo de asociación, que teñen que ter un respaldo económico por parte do Concello para poder levar a cabo toda a súa actividade. Estamos de acordo en eso, entonces, deberíamos empezar a medir, porque claro, senón ao final nos vamos a encontrar con un nivel de subvencións nominativas elevadísimo, que igual pola vía da subvención por parte das propias áreas sería máis fácil de levar a cabo e cuns criterios e uns baremos que non sean tan objetivos, porque aquí non hai un criterio real para decir por que Cáritas leva 3.400 e Cruz Roja 3.400. Por exemplo, a Asociación de Empresarios pola campaña de Nadal leva 5.000. O sea, isto é un vai a ollo de quen decide poñer os números e non se hai un criterio como tal por detrás. Polo tanto, entendemos que se pode facer de outra forma e creemos que co tempo debería intentar irse nesa dirección. Pola miña parte nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Suárez Puertas. Recórdolle que tanto en Cultura como en Servicios Sociais temos liñas que sacamos de subvencións para as entidades, non? As que tamén poden participar, pois xustificando gastos, etcétera, etcétera. Polo tanto, ademais de que non sei se o dixen inicialmente, que, isto traémolo porque sabemos que é unha premura que as entidades poidan empezar a xestionar pois os seus gastos, pero que en algúns casos pois trataremos que vía orzamento algunha cousiña se poida mellorar. A partir de aí, como digo, hai outras opcións de acompañamento tamén durante o ano que se fan neste Concello con moitas das entidades que están aquí, non? Sobre todo coas sociais, non só nos basamos nas subvencións nominativas, sino que creo que ao longo do ano, e vostedes o saberán que estiveron no goberno, pois se colabora con elas en moitas outras iniciativas. Quen ten a palabra por aquí? Señora Pouso. Gracias novamente. Ben, traemos aquí a aprobación da modificación da base 51 do orzamento municipal. Estamos planteando aquí, recollendo precisamente a modificación da que falábamos antes, que iba incluído ese aumento de crédito no crédito extraordinario do punto anterior que debatimos antes, e que recolle esta base, pois recolle un total de 21 entidades cas cuantías que en previsión van a recibir neste ano. O que pretendemos é que esas entidades que viñan percibindo ou viñan contando ca axuda municipal pois poidan ter a certeza de que van a seguir contando con esa opción e, ao mesmo tempo, pois, abrirlle a posibilidade de que se necesitan, digamos que con anticipación fondos, si se podan acoller a esa fórmula que tiñamos do anticipo de parte da subvención con cargo ao que teñen consignado. Falaba o señor Furones que lle preocupa as cuantías que reciben algunhas entidades que traballan no eido da prevención de drogas ou no eido educativo. Vendo o Concello,
cando as distintas entidades veñen a pedir que porque lle resultan insuficientes esas subvencións e veñen a pedir colaboración ao Concello, desde o Concello, pois moitas veces se lles axuda tamén de outras maneiras, ven cos propios locales que se lles ceden para facer as actividades, ven axudándolles nun momento puntual con algún pois convenio ou acordo, digamos, para outra actividade que queiran impulsar, e vostede, señor Furones, é perfectamente consciente porque así se ten feito con aquela xornada específica que se fixera sobre o consumo de pornografía infantil que a entidade Renacer. Por certo, unhas xornadas que resultaron moi proveitosas para todo o persoal que traballa no eido educativo, así como todos os pais e nais que quixeron participar nas mesmas. Señor Puerta, falaba vostede de que vota aquí en falta neste listado determinadas entidades como a Red Impulso, como o Eixo Atlántico, como pode ser a FEGAN, como pode ser a Mancomunidade. Eu creo que se vostede bota vista atrás, eu mesma critiquei pois no seu momento ese aumento da cuantía que se lle metía dentro de esta base 51 a Mancomunidade de Concellos, que se estaba incrementando, creo recordar, se non me falla a memoria, que eran 10.000 euros de un ano con respecto a outro. E eu mesma planteaba, pois, reaxustar ese incremento intentando cumplir con ese límite do crecemento de gasto que nos marcan as normas. Ben, non sei se vostede recordará que en aquel momento, pois por parte do señor interventor, se emiteu, creo recordar que foi un informe no que nos dixo que a partir dese momento, pois todas esas entidades, Eixo Atlántico, Mancomunidade de Concellos Arousa Norte, Federación Galega de Municipios e Provincias, Federación Española de Municipios e Provincias ou Eixo Atlántico, que estas entidades aproban nos seus órganos de goberno a cuantía que temos que aportar a aqueles concellos membros, que non temos capacidade nós aquí de modificar esas cuantías que no seu momento se acordaron nos órganos de goberno desas entidades. Daí que eso non vai aquí en esta relación e vai a ir a través de, evidentemente, outra partida do capítulo 4, pero non vai dentro das relacións nominativas, porque, digamos, que nos quitan as competencias. É dicir, en ese caso que temos é que dotar no orzamento as cuantías económicas correspondientes e pagar se queremos seguir formando parte desas entidades. Non é que nos hayamos votado fora de todas, sino que obedece á razón que lle estou a explicar. E dito isto, eu pois congratúlome de que 242.000 euros para esas 21 entidades e que se intentará, pois, aquelas entidades que efectivamente están traballando e cumplindo cos seus programas, cos seus convenios de actividades e plantean incluso ampliar esas actividades a máis, pareceme lexítimo, pois que tamén, dado pois o incremento de precios que houve nestes últimos anos, que tamén soliciten pois un reforzo desa aportación económica do Concello e se estudiará e se chegará a donde podamos chegar. E con relación a que trataban no punto anterior o tema de endeudamento, eu sí que lle quero pedir a todos os grupos municipales que por favor teñan rigor cas cifras, porque o que temos na contabilidade municipal son cifras que están de acordo ca contabilidade, de acordo avalado polos informes técnicos, e o que é medible non é opinable, e, polo tanto, sí que lle pido a todos vostedes, por favor, rigor. Pareceme importante porque nos debemos a unha seriedade e a unha responsabilidade con respecto a toda a veciñanza de Ribeira. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Señor Pérez, ten a palabra. Moitas grazas. Ben, pois eu simplemente gustaríame ser moi breve no sentido de que dentro do BNG nunca imos obstaculizar de ninguna maneira que as entidades do noso municipio que traballan, que se esforzan de maneira anual para poder ter actividades deportivas, sociais, culturais,
etcétera, que poidan facer o cobramento das subvencións nominativas que están suscritas no orzamento do Concello de maneira anual. A min gustaríame salientar que esa non é a nosa maneira de traballar, por tanto, imos votar a favor de todas estas entidades que, xa digo, fan un traballo importante para que Ribeira teña todo tipo de eventos de calquera índole. E tamén gustaríame salientar que estas entidades van poder facer uso dunha cuestión que modificábamos en anos anteriores, que é o anticipo do 50% das contías, sempre cando poidan xustificalo e poida serlles de utilidade. Eu creo que é un paso importante que nos viñan reclamando dende había moito tempo e, por tanto, escoitamos esa demanda e puidemos materializala e espero que poida ser de utilidade para que as entidades non teñan que soportar eses adiantos que moitas veces provocan problemas a hora de organizar calquera tipo de evento porque teñen que adiantar moitos cartos que en moitas ocasións non teñen nese momento. Por tanto, simplemente dicir que se acollan a ese dereito se o ven factible e que dentro do Concello de Ribeira poidamos ir incrementando algunhas das entidades que suscriben este convenio, así como as súas contías de ser posible. Grazas. Señor Pérez, señora Barreiro, ten a palabra. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, pois boas noites. Pois nada, eu suscribir todo o que se dixo aquí por parte dos grupos, o noso compromiso e a nosa responsabilidade con todas as entidades sociais e culturais de Ribeira, que aparte destas 23 entidades que levan estes 242.000 euros en subvencións nominativas, pois tamén algunhas delas, como se dixo aquí por parte da alcaldesa, gozan tamén dunha liña de subvencións e ademais a mí tamén me gustaría salientar que algunhas delas, como me ven á cabeza, por exemplo, a CREVA fai actividades puntuales que tamén son amparadas e apoiadas desde o Concello de Ribeira. Pola nosa parte, nada, apoiar todo, vamos a votar a favor, como pode ser de outra maneira, comentar que sí que se lle sube a Dorna polos motivos que xa se expuseron aquí, e tamén se lle sube o convenio ca Universidade de Santiago por os motivos que se expuseron aquí, porque cada vez hai máis demanda e, polo tanto, é necesario ter máis dotación económica. Nada máis, moitas gracias. Señora Barreiro, bueno, pois eu creo que para rematar facendo chegar o sentir de toda a corporación, o que temos é que agradecerlle a todas as entidades, ben sexan culturais, sociais, deportivas e de todos os ámbitos, pois o traballo e o labor que fan durante todo o ano polo noso municipio, non? Por coidar das persoas, por organizar festas, por facer eventos deportivos, por fomentar pois os bons hábitos de saúde, etcétera, etcétera. Polo tanto, eu creo que ese é un traballo desde logo que nunca estará o suficientemente recoñecido a nivel económico. O Concello ten as limitacións que ten, pero dende logo creo que somos un Concello que sempre se caracterizou por estar ao lado das súas asociacións, das súas entidades, de acompañalas e de axudalas dende logo en todo o que nos é posible. Por lo tanto, eu creo que sempre destacamos por ser un Concello efectivamente moi da man das nosas entidades. Eu creo que en eso estamos todos de acordo e que así seguirá sendo. Por lo tanto, moitísimas gracias a todos os que traballades desde esas asociacións sin ánimo de lucro e que sigamos facendo moitísimas máis cousas da man de todos eles e elas. Así que, se vos parece, vamos a pasar a votación desa modificación número 1 da base 51 de execución orzamento 2026. Votos a favor? Unanimidade dos presentes. Moitas gracias. Vamos a pasar xa ao que é o punto 6 da orde do día. Estamos a falar dunha petición que facemos ao Fondo de Cooperación para o apoio ao financiamento de actuacións de rehabilitación e conservación do patrimonio construído e a musealización da edificación anexa á nave de Cerqueira. Bueno, como xa se falou aquí con anterioridade, estamos ante fondos europeos, neste caso fronte a un proxecto estratégico como esa PAI Edil de Ribeira, non? Que ten un tope que é ese Ribeira Atlántica 2030,
e para o que necesitamos pois un cofinanciamento. Estamos a falar de que o Concello de Ribeira ten que poñer, como xa dixemos, algo máis de 4 millóns de euros. En este momento, pois, en primeiro lugar, aprobamos pois esos 600.000 euros que van a ir pois a trámites generais, non, para poder poñer a andar o que é a edil, esos 600.000 euros con cargo remanente. Temos tamén pois solicitada a Diputación unha subvención, unha subvención basicamente para poder facer fronte ao que son pois actuacións de protección especial sobre o patrimonio cultural público, neste caso pois para esas patoloxías coas que conta o edificio, como poden ser pois humedades ou as cerchas que poden estar en algún caso apolilladas, en que pode entrar auga por algunhas zonas, e polo tanto pois temos solicitados os 200.000 euros, a ver se somos pois merecentes deles. E despois imos a solicitar, a través desta aprobación que tenemos hoxe aquí, pois 719.000 euros a Xunta de Galicia a través do IGUS a unhas axudas que son esas axudas de acceso ao Fondo de Cooperación para o apoio ao financiamento de actuacións de rehabilitación e conservación do patrimonio para concellos de 50.000 habitantes. Neste concello pois xa temos algo de experiencia con estes fondos, posto que foron os fondos que se pediron pois para a zona de Romero Ortiz, para a Curva da Muiñeira, para a compra da Casa do Gran Sol e a futura biblioteca. Non sei se me queda algún por aí, que pode ser que sí, pero neste caso pois creo que é unha oportunidade que non debemos deixar pasar, posto que neste caso pois estos fondos son fondos que non teñen pois cantidades para devolver, efectivamente non teñen intereses, que se solicitan e se pagan en 8 anos e que polo tanto pois estes 719.000 euros que imos a pedir pois se pagarán en 8 anualidades que van pois a algo menos de 90.000 euros de aquí ao ano 2034. Creo que é un bo xeito de cofinanciar esta DIL, de poder dixerila ano a ano, paso a paso, e que, polo tanto, pois isto nos vai a permitir facer fronte pois a unha das primeiras partes tamén de poñer en marcha a cerqueira, como esa edificación anexa na que temos que facer unha musealización tamén que ten que ver pois con conseguir adaptar o uso industrial que tiña a cerqueira inicialmente co uso pois público, visitable para a veciñanza, polo que hai que cumprir tamén pois esa normativa de accesibilidade, esa comunicación entre a nave central e a parte anexa, e que, polo tanto, pois hoxe presentamos a través de unha memoria, pero que se está traballando pois neste momento no proxecto que xa se licitou para, pois cando chegue o momento de presentar xa a subvención á Xunta de Galicia ao IGUS, pois teñamos todo preparado. Polo tanto, creo que é unha oportunidade que non podemos deixar pasar, posto que, ademais, feitos os cálculos, fíxense que o solicitado, esos 719.950 a devolver en 8 anos sin intereses, pois aforraríamos aproximadamente uns 123.000 euros, non? Que sería o que en tantos anos pois podería xerar eses intereses se solicitásemos un préstamo bancario. Polo tanto, creo que é unha boa oportunidade para seguir dando pois cumprimento a un proxecto que temos por diante. Grupos que desexen intervir, señor Furones, ten a palabra. Gracias a todos de nuevo. Bueno, sí, vamos, evidentemente es algo que dentro de lo que es la reorganización de lo que es el barrio de Bandurrio, creo que es especialmente necesario, sobre todo porque se trata de un edificio emblemático que está en el momento un poco afeado por el edad que tiene delante, pero bueno, yo creo que eso es una cosa a intentar mejorar. Por otra parte, lo que sí que quería decir es que bueno, lo que se nos ha facilitado, como se pone aquí como memoria de actuación, ha sido un simple presupuesto en el cual aparece una cantidad, curiosamente, que pone la empresa muy redonda, de 500.000 euros, son luego después añadidos impuestos y semejantes suplementos. Entonces, teniendo en cuenta que es tan genérico, que habla de simplemente instalaciones de iluminación, instalaciones de pavimentos, no dice ni en qué consiste ni en qué nada, al final sí que exigiríamos un poquito más de información, no vaya a ser que luego pues, aparezcan rotos como lo de los más de 10.000 euros que se pagaron por el césped alrededor del conservatorio. En fin, yo creo que tendría que ser un poquito más detallado para poder estudiarlo con un poquito más de detenimiento y poderlo apoyar de manera franca. Yo evidentemente no me voy a poner. Sí que creo que bueno, pues que se necesita por lo menos lo que somos los concelleros de esta corporación, necesitamos un poquito más de datos para poder emitir un voto consecuente, así que por mi parte voy a abstenerme. Muchas gracias.
Señor Furones, vale, eu entendo que aquí está todo detallado. De todos modos, digo que é unha memoria porque efectivamente o proxecto estáse redactando, pero efectivamente xa o fixemos saber así, pois o equipo redactor, que cando este o proxecto e antes de presentalo temos que velo para que ao mellor os intereses de quen redacta o proxecto e os intereses do Concello sexan os mismos co que se vai facer en Cerqueiras. Polo tanto, a subvención haina que pedir porque estamos en prazo, pero pois o que temos ata o momento este. Eu creo que máis adiante teremos máis información e, polo tanto, trataremos de que os intereses, como ben decimos, sexan os mesmos. Ten a palabra, señor Suárez Puerta. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, sí, na memoria que ten vostede na páxina 55 solo se remite a unha folla, solo exclusivamente o desglose do presupuesto. Se temos en conta que estamos falando de 719.000, casi 720.000 euros, pois, home, que se fale de instalación audiovisual e telecomunicacións, 22.500 euros, e non ter nin idea de a que se refire isto, pois, bueno, fai complicado votar a favor máis alade porque temos todos a idea de que é necesario facer esta actuación, porque, senón, bueno, en particiones móviles 6.000 ou 4.200 euros en particiones fijas, no que sai un plano de, creo que son 2-3 follas, difícil de entender e non se desglosa de todo, pois, bueno, exixiríamos un pouco máis de explicación na memoria, nada máis por esa parte. Por a segunda parte, xa que se nos solicita que tratemos con rigor os niveles de endebedamento do Concello, e estou de acordo. Se collemos o informe que se acompaña con esta solicitud, podemos ver que o endebedamento local é do 46,09% a día de hoxe con isto. Informe do señor interventor, que non poño en duda, que estou seguro de que está ben feito, polo tanto, ese é o nivel e o dato real. Se calquera quere coñecelo, simplemente ten que vir aquí, porque además o deixa bastante claro o porcentaxe de endebedamento. Só hai que saber ler e fijarse no número. Decir simplemente que estamos a favor desta obra, que vamos a votar a favor, pero facer unha petición ao redor dela, e é que Cerqueiras a día de hoxe xa non debería ter un vado de carga e descarga na súa zona do redor, e podería actuarse sobre esta zona e aumentarse o que é aparcamento na zona de Bando do Río nun plano corto, non fai falta esperar a moito máis. Vamos a votar a favor, nada máis. Moitas gracias. Gracias, señor Suárez Puerta. Señora Pouso, ten a palabra. Estamos falando neste punto de solicitar da Xunta de Galicia ese fondo de cooperación, que é un préstamo sin intereses, que queremos adicar para completar a financiación de parte de esa inversión desa EDIL, da Estrategia de Desarrollo Integrado Local. Temos aquí en este caso, porque evidentemente para cumplir os requisitos para acudir a este financiamento ten que ir adicado para a rehabilitación de edificios municipais. A estas alturas, efectivamente, sí podemos decir que xa Cerqueira está comprada legalmente cos trámites notariales e cos trámites levados ao rexistro da propiedade, polo tanto, podemos decir que é un edificio xa municipal e co cual podemos acollernos a subvención, a esta fonte de financiación que saca a Xunta de Galicia, que nos vai a supoñer non é que nos den os cartos a fondo perdido, sino que é un diñeiro que, en caso de conseguir que non lo concedan, é un préstamo sin intereses, o cual, evidentemente, pois vai a forrarlle uns gastos no capítulo 3 de intereses no presupuesto de gastos ao Concello, pois de unha cuantía importante, porque estamos falando de máis de 700.000 euros no caso de que seamos, digamos que, beneficiarios desta financiación. En canto ao que vostedes comentaban, saben que temos que ter un documento no que soportar para presentar esa memoria. É un proxecto básico. Son unhas cifras, digamos que, estimativas, fai aquí un pouco unha memoria do que en líneas xerais se pretende, pero evidentemente non recolle
todo o detalle nin toda a minuciosidade que ten que recoller. E eu creo que pois nos vamos a quedar cortos. Certo é, a vista desto. Veremos cando temos que exigir que os números e as partidas estén debidamente detalladas, con todo o relatorio correspondente por distintos apartados, será cando se leve a cabo ese proxecto de execución, que será o que servirá de base tamén para licitar, no caso de facelo, a modificación ou arreglo deste edificio. Eu quero pensar que todos os grupos vamos a ter a visión de que efectuar a solicitud destes fondos, máis que nada porque todos convimos en que estamos de acordo en impulsar esa edil. E para impulsar esa edil necesitamos ter todos os fondos precisos que temos que aportar por parte do Concello. Necesitamos ir buscando as fontes de financiación e esta é unha delas, xunto ca que tratábamos no punto anterior, que era xa con cargo a fondos propios do Concello, esos 600.000 con cargo ao remanente de tesorería. Que temos que ver? Que sería positivo que nos concederan esta cuantía de fondos, estaríamos dando un paso adiante para facer viable levar adiante ese investimento, o cual nos tería que congratular ao mesmo tempo que sería unha fonte de financiación digamos, que nos saldría a coste cero. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Señor Pérez, ten a palabra. Moitas grazas. Pois hoxe o Pleno considero que dá un paso importante tamén para empezar a implementar esa estrategia edil. Iso é un camiño que non comezou onte, evidentemente, unha planificación a varios anos, onde se van a investir máis de 10 millóns de euros, pois evidentemente non pode ser unha planificación duns poucos meses nin dunhas poucas semanas, senón que responde a un traballo planificado, serio e rigoroso, para facerse co patrimonio industrial de Ribeira. Neste momento pois estamos falando de que Cerqueira é un emblema dese patrimonio industrial que ten o noso municipio. Eu dicía en moitas ocasións que se algo definiu a nosa acción de goberno foi precisamente iso, ter un rumbo e unhas ideas claras. En este contexto, pois, a min gustaríame salientar que sempre tivemos Cerqueira como no obxectivo, non? E a min gustaríame tamén salientar que isto é un exemplo perfecto de como se pode planificar tamén dende a oposición e despois materializalo cando estás no goberno. E digo iso porque no ano 2021 aínda me lembro como se facía unha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego para defender a súa protección e declarar ese ben patrimonial como ben de interese cultural. Naquel momento, pois dixéronnos que era imposible, que non se podía. Naquel momento, nin o Partido Popular aínda pensaba en Cerqueira, porque basicamente no 2021 estaba en activo esa industria. Foi moito despois, cando viron a oportunidade de que Ribeira tivese un patrimonio dese valor histórico e simbólico, non? Falamos dun edificio situado no corazón do barrio originario da nosa cidade, de Bando ao Río, e, por tanto, que pode ser un epicentro para toda a vida social, deportiva e cultural que ten o barrio, pero tamén para atraer a novas persoas a vivir ao barrio e tamén para poder desfrutar diso. Teránme tamén escoitado en múltiples ocasións que non podemos recuperar o patrimonio que xa perdemos, e Ribeira, por desgraza, perdeu moitísimo patrimonio. Estamos falando de que podíamos conservar a antiga casa consistorial, o cine Rosalía, os talleres Nervión, o secador de Colomer, é dicir, moitísimo patrimonio, non só industrial ou construído, senón tamén patrimonio natural que se perdeu e que non se pode recuperar. Por iso, agora, musealizar Cerqueira é un paso positivo, que eu congratúlome de que sexa un acordo que vaya... Entendo que sexa un acordo unánime desta corporación municipal para protexer ese patrimonio e deixalo para as seguintes xeracións como ese emblema do noso municipio. E cando presentábamos esa iniciativa no ano 2021, simplemente foi o primeiro paso. Estábamos na oposición, pero
continuamos traballando en Cerqueira con ese obxectivo, non? Por iso, cando chegamos ao goberno, puxémonos a traballar e non quedamos de brazos cruzados. Xa albiscábamos un proxecto de maiores dimensións cos que revitalizar este barrio. E conseguímolo. De feito, o proxecto destes fondos EDIL tiña a Cerqueira como epicentro social, cultural e veciñal, un lugar onde podemos ter todo tipo de actividades para uso e desfrute da veciñanza. E, por suposto, unha das cuestións que considerábamos era crear nel ese Museo do Mar. Para iso reorientamos uns fondos europeos para a compra desta industria e agora hai que poñelos en marcha. É beneficioso que podamos optar a esta liña de subvencións sen xuros para evitar o pagamento a entidades bancarias privadas esa cantidade económica que se facía antes mención, non? Pero a min tamén me gustaría salientar que, xa que hai que ser rigorosos e honestos, a min gustaríame salientar que o que fixo o Partido Popular cando, dentro do goberno que eu presidía, se presentou esa estrategia de desenvolvemento integrado local. Cando nos truxemos esa planificación que ia permitir optar a eses fondos europeos, o Partido Popular, a pesar de que nos está dicindo que todo foi construído, que todo foi grazas ao Partido Popular, entón a min gustaríame preguntarlles por que se todo é seu, por que non votaron a favor desa estrategia de desenvolvemento integral local? Porque que non votaron a favor? Se por vostedes, Ribeira carecería agora mesmo deses 6,5 millóns de euros, cos que investir máis de 10 millóns neste municipio. E falaba antes a señora Barreiro, é que temos que facer unha achega de 4,3 millóns, é que eu nunca neguei esa achega, claro que a temos que facer, pero entón que me está dicindo? Que queren renunciar a eses fondos? Que queren rexeitar que o Concello de Ribeira teña que poñer 4,3 millóns para poder investir 10? Claro, é que vostedes son capaces de facelo, e xa o vimos na Xunta, cando o señor Rueda se permite o luxo de renunciar a 4.000 millóns de euros na quita da débeda. Sí, son capaces de facer esa quita da débeda que conseguiu o Bloque Nacionalista Galego co Goberno do Estado e vostedes deciden renunciar. Vostedes imaginen dicirlle a calquera persoa que ten unha hipoteca que non queren amortizar esa débeda. Bueno, pois iso é o que acaban de facer vostedes. Despois, tamén falaban de que hai que ser rigorosos cando falamos da débeda. Claro que hai que ser rigorosos cando falamos da débeda, pero é que se colle moi rápido a un mentireiro, señora Barreiro, é que se colle moi rápido. Vostede só ten que mirar o orzamento do ano pasado, conforme verá que hai unha débeda moi próxima aos 13 millóns de euros, que supón o 52,8% do orzamento municipal total. E verá que o PEF establece que no ano 2026, a finais, teremos unha débeda por ir reducindo esa cantidade próxima aos 10 millóns. Por tanto, non sabemos de onde quitan esas cifras que vostedes falan máis e máis e poden mirar o documento do orzamento municipal. Pero ben, a isto chegamos non grazas á casualidade, non grazas a que o Partido Popular planificase moitísimo nos anos anteriores. É que vostedes, eu lembro perfectamente, xa yo dicía o compañeiro do Partido Socialista, que vostedes recolleron no seu programa electoral, que supoño que queren cumplir, que aquí iba a haber unha sala de festas, la Casa del Agua. Non se acorda do señor Ruiz dicindo que aquí iba a haber unha Casa da Auga? Supoño que iso xa está feito, porque neste auditorio caen pingueiras auténticas cada vez que chove. Por tanto, claro que temos que facer unha rehabilitación de todo este barrio, porque adoeceu históricamente deses investimentos. É claro que se fará co acordo desta corporación municipal, pero tamén hai que lembrar quen non votou a favor dese acordo. E agora quererán poñerse as medallas. Está estupendo que as poñan, porque iso vai a ser beneficioso para os veciños e veciñas de Ribeira. Por tanto, non entendemos porque se nos quere achacar que nós non fixéramos nada. Se todo é seu, explíquenme por que non votaron a favor de conseguir estes fondos europeos. Xa digo, a maior cantidade histórica que nunca conseguiu Ribeira. Porque eu creo que nestes 2 anos e medio de goberno viuse perfectamente quen era capaz de traballar
antepoñendo os intereses veciñais, e quen estivo durante 40 anos facendo estrategias para beneficiar os seus intereses particulares, ou como maniobrou desde a oposición Matando, por favor. Remato, quen maniobrou dende a oposición para derrocar un goberno que conseguía fondos e que atendía as peticións veciñais. E si, no caso da débeda, tamén que éramos capaces a reducir a débeda que vostedes nos deixaron. E quero simplemente rematar dicindo que espero que estes proxectos, como a musealización de Cerqueira, a rehabilitación de todo este barrio, pois tamén conte coa participación necesaria non só dos grupos da Corporación Municipal, que é importante, senón tamén que o tecido social e cultural deste barrio que tamén poida facer achegas, porque creo que é importante para definir os futuros usos desa instalación. Evidentemente, imos votar a favor. Grazas. Moitas gracias, señor Pérez Barral. Asegúrolle que sí vai ter participación a cidadanía, non como no caso da Edil, que non tivo ningún tipo de participación. Ten a palabra, señora Barreiro. Gracias, señora alcaldesa. Boas noites de novo. Ben, para puntualizar certas cousas que se dixeron aquí, pois, mire, tanto para o señor Suárez como o señor Furóns, o que se trae hoxe aquí é a solicitude de financiamento para executar nun futuro proxecto. Non se está aprobando o proxecto en sí, polo tanto, van a ter cumplida información dese proxecto para que vostedes mesmos podan opinar e ter conocimento do mesmo. E mire, señor Pérez, Cerqueira xa tiña protección unha vez que se aprobou o Plan Xeral de Ordenación Municipal dende o ano 2002. Tiña a máxima protección que se pode ter nun Plan Xeral de Ordenación Municipal. Non foi o Bloque Nacionalista Galego cunha iniciativa aquí a protexer para decir que se declarara Vic. Non diga esas cousas porque esas cousas sabe perfectamente que non son así. E mire, en relación á votación de Edil, mire, nós non obstaculizamos en ningún momento, faltaría máis, porque era un proxecto, como vostede di, noso, que isto se levara adiante. Nos abstivémonos polo que lle dixo a alcaldesa naquel momento, porque vostede non contou para nada con nós, ni que a nosa opinión, ahora se reclaman ter proxectos e ter todo. Usted non convocou para nada os grupos que representan a esta corporación e máxime o grupo mayoritario desta corporación para que fixera chegas a Edil. E despois, aínda por encima, usted naquel pleno dixo que iba a ter un terreno do cal non había nin falado cos propietarios do mesmo. Polo tanto, por esas inseguridades que vostede se planteaba naquel momento na defensa daquel edil, nos abstuvemos, porque non o víamos claro tal e como vostede plantexaba, non porque estuveramos en contra, para nada. Agora, sí, traemos a musealización deste edificio, unha cousa necesaria, pertinente, tamén o edificio da nave edificio anexo a Cerqueiras, xa que é un requisito indispensable para cumplir o plan de sostenibilidade turística en destino. Necesitamos este proxecto porque require un cambio de uso industrial a uso museístico, cumplindo coa accesibilidade do inmoble e para que a veciñanza de Ribeira poda acceder con plenas garantías a ese inmoble e poder albergar contido expositivo no interior desa vivenda, na planta baixa unha recepción e tamén dende aquí facer o acceso á propia nave dende ese edificio anexo e podería convertirse nun gran espacio a nave de Cerqueiras en sí polivalente cun desenvolvemento total e independente. Polo tanto, nós creemos que acudir a este fondo de cooperación a través do Instituto Galego da Vivenda do Solo para que en 8 anualidades podamos facer frente a esa cantidad importante, pois é unha oportunidade que non debemos deixar pasar, ademais, sen intereses, que ademais vai dentro da propia DIL, que ademais vai a permitir un aforro importante, como antes dixo a alcaldesa, de 123.000 euros, que creemos que non debemos deixar pasar esta ocasión. Por lo tanto, pido yo voto a favor a todos os representantes da corporación. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Barreiro. Ben, pois, para rematar, puntualizar varias cousas, decir que xa lle dixen antes que esa demagoxia coa que trata vostede a débeda, creo que lle estamos dando hoxe unha lección, señor Pérez.
Porque 4 millóns cos que hai que cofinanciar agora este proxecto estratégico, nós poderíamos decir que son débeda, e que figurarán como débeda, pero é inversión. Porque se non nos endebedamos, non habería nin a mitad dos proxectos executados que ten hoxe Ribeira desde fai un montón de anos. Porque fala vostede de que consigueu fondos europeos. Efectivamente, consigueu fondos europeos. Pero antes de que vostede chegara aquí, xa se conseguiron moitos máis. E para dar cabida a todos esos fondos europeos, houbo que cofinanciar. Porque, mire, vostede consegueu 11.248.000, o sea, 11.248.000 euros. Ben, de esos 6.850.000 son os fondos europeos en sí. E 4,5 millóns os que ten que poñer o Concello. Ben, pois antes de que chegara vostede, xa se conseguiron máis do doble, 23.722.000 euros, dos cales de Europa viñan directamente 18.555.000 euros e o Concello tivo que poñer 5. Polo tanto, polo doble de millóns conseguidos, o Concello tuvo que poñer prácticamente o mismo. Prácticamente o mismo. Chámelle vostede como queira, pero polo doble de millóns conseguidos púxose prácticamente a mesma cantidade. Polo tanto, temos aquí infinidade de accións que se fixeron, como poden ser todas esas placas fotovoltaicas, como pode ser pois esa reordenación da Praza do Centenario, todo o plan de fortalecemento de comercio, todo o PSTD ao que agora estamos dando pois xa finalización. En fin, todo eso ten cofinanciación en moitos casos, é iso ao que vostede lle chama débeda, é ao que nós lle chamamos inversión, porque sin esa débeda sería imposible. Polo tanto, creo que para progresar, e hoxe o estamos vendo aquí, hai que buscar financiación, e moitas veces hai que pagala. En este caso, temos a sorte de que a imos conseguir, se así nos é autorizada polo IGUS, sin ningún tipo de interese, polo tanto, creo que é unha oportunidade de ouro. E falando de Cerqueira e do patrimonio, claro que se perdeu moito patrimonio polo camiño, pero temos a sorte de que vivimos pois xa nunha era, e creo que nun momento no que estamos, no que está o Concello de Ribeira, no que estamos coidando, no que estamos preservando e no que estamos poñendo en valor o noso patrimonio. Cerqueira é un exemplo, pero temos o lavadoiro de Penisqueira, que se acaba de remodelar. Temos ahora mismo tanto Punta Castro como a Playa do Touro, a zona da Secada, que se está poñendo en valor. En fin, creo que temos grandes exemplos do que vemos que é facer pois un urbanismo e un plan de sostibilidade e unha axenda urbana, como decía a señora Barreiro, que xa contemplaba todo isto do que hoxe se está a falar, desa revitalización do barrio de Bandourrío, no que efectivamente nos abstivemos nese momento, porque vostede fala agora de participación, unha participación que cando presentou aquí un plan de 11 millóns non tiña ningún tipo de participación. E é que a día de hoxe a Asociación de Bandourrío me pregunta se vamos a poder modificar algúns dos proxectos porque os veciños non lle convencen. E, polo tanto, esa foi a participación que tivo no seu día esta edil que nos truxeron a pleno. Ese foi o motivo da nosa abstención. A pouca participación, ou máis ben, nula participación, que non se contou con nós para nada, e todas esas carencias, como xa lle indiquei antes, que tiña o proxecto, empezando por, nomeadamente, propoñer nun proxecto facer un centro social nunha parcela que nin siquiera se sabe se esa parcela está á venda ou se piden 1 millón, 5 ou non piden nada porque os propietarios non a venden. Polo tanto, ante esas dúbidas, fixemos unha abstención xustificada na que decíamos que, efectivamente, calqueira proxecto estratégico para Ribeira que ademais tivese viabilidade económica, íbamos a estar a favor. Creo que o estamos demostrando, creo que hoxe traemos aquí pois 2 puntos cos que mostramos o reforzo, o progreso e, ademais, como digo, un xeito sensato de buscar financiación para esta DIL e, polo tanto, creo que está moi clara cal é pois, o noso obxectivo, que é o de planificar con tempo e non o de ter que devolver cartos que veñen de outras administracións, como xa ten pasado na súa época, señor Pérez. Polo tanto, vamos a pasar á votación, se lles parece. Votos a favor do Fondo de Cooperación para apoio ao financiamento de actuacións de rehabilitación e conservación do patrimonio construído, musealización da edificación anexa nave de Cerqueira. Votos a favor. 20 votos a favor, abstencións, unha abstención. Gracias. E, se lles parece, como xa falamos pois ao principio
do pleno, os grupos, temos hoxe unha proposición presentada por unha entidade cultural, social, que hoxe nos acompaña, que é Sons do Mar de Aguiño, que vai no punto 12, pero creo que, bueno, que tamén está ben que co pleno denso e longo que temos por diante, pois que non lles fagamos estar aquí hasta a deshora e que, pois, Álex Millé, como representante hoxe, pois vai a facer lectura desta proposición que presenta a asociación para nomear a Aula da Música de Aguiño co nome de Camilo Rumbao. Polo tanto, para expoñer esta proposición, ten a palabra o presidente da Asociación Musical Sons do Mar. A ver. Bajarla aí unha silla. Señora alcaldesa, membros da Corporación Municipal, representantes de diferentes asociacións culturais e sociais, veciños e veciñas. Comparezo hoxe ante este pleno en representación da Asociación Musical Sons do Mar para defender unha proposta que, máis alá do seu contido formal, nace do profundo respeto da memoria colectiva e do compromiso coa nosa identidade cultural. A iniciativa que traemos a consideración desta corporación non é outra que a de recoñecer de maneira oficial e permanente a figura de Camilo Rumbao, atribuíndolle o seu nome á nova Aula de Música de Aguiño. Non estamos, señorías, ante unha proposta simbólica baleira, senón ante un acto de xustiza histórica. Camilo Rumbao foi unha figura fundamental no desenvolvemento cultural do noso concello, especialmente da parroquia de Aguiño. Nun contexto no que a música apenas tiña presenza nunha vila de marcada tradición mariñeira, foi el quen abriu camiño, quen sementou a semente de educación musical e quen fixo posible que xeracións enteiras tivesen acceso a unha formación que ata ese momento lles era allea. Foi pioneiro na introdución da ensinanza musical no ámbito público, impulsor de proxectos colectivos como a Rondalla e a Orquesta de Cámara de Aguiño e motor dunha transformación que transcendeu o meramente artístico para converterse nun fenómeno social e educativo. Compre salientar tamén o seu compromiso persoal, desinteresado e constante. Impartiu clases de maneira altruísta, contribuiu á recuperación de espazos públicos para usos culturais e achegou a música á vida cotiá da veciñanza, democratizando o acceso á cultura nun momento no que isto non era habitual. Debe destacarse así mesmo que foi clave, xunto con Enrique Paisal, na consecución do primeiro conservatorio oficial na comarca do Barbanza, mediante a creación dunha filial vinculado ao Conservatorio de Santiago, o que supuxo un fito histórico para o desenvolvemento da educación musical na zona. Esta iniciativa permitiu que o alumnado pudese recibir formación regrada sen ter que desplazarse fora da comarca, impartíndose inicialmente na Aula de Música de Aguiño. Co paso dos anos, este proxecto consolidouse e trasladouse a Ribeira, onde a día de hoxe continúa a súa actividade sendo un recurso fundamental do que aínda podemos gozar. Nunha época especialmente complexa como foron os anos 80, marcada pola incerteza e pola presenza da droga entre a mocidade, o seu labor tivo tamén unha dimensión social de enorme relevancia, afastando a moitos adolescentes da rúa e ofrecéndolles unha alternativa baseada na formación, na disciplina e nos valores da música. Así mesmo, xunto coas familias do alumnado da época, loitou activamente para transformar unha antiga praza de abastos abandonada e sen uso nun espazo digno para a ensinanza musical, un lugar que hoxe consideramos necesario poñer en valor a través da súa denominación co nome de Camilo Rumbao. Grazas á súa visión e ao seu esforzo, Ribeira non só desenvolveu unha tradición musical propia, senón que acadou unha proxección que levou o nome da nosa terra por toda Galicia e máis alá. Ademais, abriu horizontes ao seu alumnado, levándoos a percorrer diferentes puntos da xeografía galega e española para interpretar as obras que, co seu propio esforzo, eran capaces de construir, contribuindo así a difundir e dignificar o nome de Aguiño e do conxunto do Concello de Ribeira. É importante subliñar que sen esa semente inicial que el plantou, hoxe Ribeira non contaría co que é. Non falaríamos de decenas de mestres e mestras de música formados na parroquia, nin de instrumentistas de relevancia nacional como Raquel Castro, nin tampouco dunha orquestra que hoxe en día se sitúa entre as primeiras de España no ámbito de instrumentos de púa. Todo iso non é casualidade, senón un resultado directo dun traballo pioneiro constante e profundamente transformador. O seu legado
segue hoxe plenamente vixente. As estruturas formativas que axudou a crear, o tecido musical que impulsou e as xeracións que formou son a mellor prova de que o seu traballo non foi efémero, senón fundacional. Ademais, esta proposta non nace dun impulso illado, conta co respaldo amplo e representativo do tecido asociativo de Aguiño, o que evidencia un consenso social claro arredor da necesidade de recoñecer a súa figura. Non deixa de sorprender que haxa quen, formando parte do legado directo que hoxe estamos a defender, opte por apartarse deste recoñecemento sin ofrecer explicacións. Porque valorar o presente e construir o futuro exixe necesariamente recoñecer de onde vimos. E cando non se quen de dar este paso, o que queda en evidencia é unha preocupante falta de valoración do verdadeiro amor pola cultura, ese que non entende de intereses puntuais nin de ideoloxía, senón do respeto, memoria e compromiso co que nos fixo medrar como comunidade. E permítame, señorías, engadir unha reflexión de carácter persoal. Os recoñecementos, as homenaxes e as gratificacións deben facerse en vida, cando as persoas poden sentilas, compartilas e saber que o seu esforzo foi verdadeiramente valorado pola súa comunidade. Porque o agradecemento pode ser pleno. O agradecemento para ser pleno debe tamén ser oportuno. Por todo isto, consideramos que a denominación da aula de música co nome Camilo Rumbao non só é pertinente, senón necesaria. É un acto de recoñecemento, de memoria e tamén de responsabilidade co futuro, pois contribúe a manter vivos os referentes que fixeron posible o presente que hoxe temos. Señorías, honrar a quen construíu a comunidade é tamén unha maneira de seguir construindo. Por iso, solicitamos o voto favorable desta corporación para a aprobación desta proposta. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Millé. Bueno, pois esta é unha proposta que, como ben saben, cando se trata de nomear, recoñecer a alguén, pois ademais, neste caso, poñerlle o seu nome a un edificio público que ademais agardamos pois ansiosos que se remate, que se poña pois a disposición de toda a veciñanza, nomeadamente pois de Adaguiño, onde se atopa, pois para eso precisamos que ademais de todo ese respaldo social e de toda esa todo ese cariño, non, que se nota pois cando lle preguntas á xente sobre unha persoa, tamén precisamos pois de unha unanimidade, neste caso pois da Corporación Municipal. Creo que non houbo dúbida para nada en levar adiante esta proposta, que o sentir de todos os grupos municipais pois era positivo e que, polo tanto, hoxe vai a ser unha realidade. Polo tanto, pois brevemente, todos os grupos que desexen intervir para ter unhas palabras poden facelo. Señora Redondo, ten a palabra. Boas tardes a todos e a todos. En relación coa proposta presentada, estamos ante algo máis que un simple nome. É un acto de xusticia coa memoria dunha persoa que marcou un antes e despois, sobre todo na veciñanza de Aguiño. Camilo Rumbao non só enseñou música, senón abriu camiños, creou oportunidades e fixo posible que moitas xeracións achegasen a cultura e a educación musical. O seu legado vivo hoxe en día en cada persoa que formou en cada proxecto que naceu a partir do seu impulso. Por iso non só me parece acertado, senón tamén necesario que a aula de música leve o seu nome, como recoñecemento a todo o que significou e formou para manter viva a memoria das persoas para as futuras xeracións. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Redondo. Señor Furones, ten a palabra. Muchas gracias. Buenas noches de nuevo. Bueno, la verdad es que en un pleno cargado de números y de euros, pues hablar de cultura, la verdad es que es un soplo de aire fresco. Evidentemente, yo creo que se trata de una figura loable, entre otras cosas porque al fin y al cabo se dedicó a la música, aunque él realmente vino como profesor de inglés. Porque vino desde fuera a enseñar cosas que aquí la gente necesitaba mucho, como extender la cultura, lo que es la música con cuerda, y porque al final, gracias a él, pues hemos tenido, como bien recordaba Alex hace no demasiado, pues la suerte de poder contar con gente que se ha formado a partir de ese germen, como Raquel Castro, y gracias a ellos tenemos la Rodada de Aguillo, gracias a ellos tenemos la Orquesta Sons, que pasa el nombre de Ribeira por todo el territorio nacional con un éxito, y por el nacional y el internacional, perdonadme, con un éxito loable.
loable y yo creo que es de justicia por lo menos reconocer, como bien dice Alex, en vida para que pueda ser conocedor de que el legado que deja es apreciado y que cuenta con el apoyo de todo este pueblo. Muchísimas gracias. Señor Furones, señor Suárez Puerta, tenga palabra. Secundar probablemente todo o que se vaya a decir aquí por parte de todos os grupos e portavoces, pois estamos ante unha figura que merece o recoñecemento que se vai a facer hoxe aquí e ademais deixar claro xa non só nesta figura, sino no resto dos docentes e de toda a xente que dedica a súa vida a ensinar a xente nova, que isto ten un recoñecemento e un valor por parte da sociedade, así como tamén poñer en valor o que a día de hoxe musicalmente Ribeira débese en moitos casos a xente como Camilo Rumbao, que conseguiu iniciar o que é a educación musical regrada, que pode parecer que é o mismo tocar un instrumento que saber ler música. Si nos puxéramos como exemplo que sea Paco de Lucía sabía tocar a guitarra dunha forma excepcional, pero era incapaz de ler unha partitura e cando se puxo a tocar con outra serie de músicos sentíase de menos por non saber facer isto, pois a xente de Aguiño sabe ler música gracias a que este home lles ensinou e ao lado de Paco de Lucía non se sentirían de menos, o sea que vamos a votar a favor, nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Mariño, ten a palabra. Señora alcaldesa, señores concejales, Asociación Sondomar, presidente de la asociación, señor Alex Millet, gracias por tus palabras. Vecinos que se han acercado a este pleno por el cariño que os une a esta gran persona como don Camilo Rumbao y a todos los que nos estén escuchando por diferentes medios. Vamos a hablar de Camilo Rumbao, de don Camilo Rumbao, aquel profesor que llegaba a Aguiño, si mal no recuerdo, procedente de Calpe. Quiero comenzar esta intervención, me van a permitir desde un plano personal. Para mí, hablar hoy de don Camilo Rumbao no es solo referirme a una figura importante de la historia musical de nuestra querida parroquia de Aguiño, sino también recordar a una persona a la que conocí de cerca siendo niño. Camilo Rumbao fue compañero de profesión de mi madre, maestro como ella, y por esa relación existía también una cercanía familiar con su familia, con su mujer Maripaz y con sus hijos Alejandro y Maripaz, a quienes conocí bien. Guardo además buenos recuerdos especiales de aquellos años. Recuerdo perfectamente aquellos trayectos en su coche de la marca Morris, que seguramente algunos que están aquí presentes se acordarán, de aquel Citroën CX, camino del colegio a las 9 de la mañana, y ya por aquel entonces nos ponía música clásica en el coche. Y digo esto de la música clásica, pues sin saberlo, entonces ya nos estaba enseñando algo más que música, nos estaba transmitiendo un amor por la cultura. Ese era don Camilo, una persona que educaba dentro y fuera del aula, incluso en el coche. Hoy traemos este pleno una propuesta, nos trae una propuesta que va más allá de poner un nombre al Conservatorio de Aguiño. Hoy podemos decir que se hace justicia reconociendo a quien dedicó su vida a sembrar cultura y educación, pues también ejercía de maestro en el grupo escolar. Hablar de don Camilo Rumbao es hablar de un referente en la historia musical de nuestro concello, como se decía anteriormente, y en especial de nuestra queridísima parroquia de Aguiño. Fue el quien impulsó la enseñanza musical cuando pocos creían en ella en aquellos años, quien abrió puertas a generaciones enteras de niñas y niños. Don Camilo, en palabras que recuerdo hablando con él en casa, decía por aquel entonces que la música no era un lujo, sino algo así como una herramienta para formarse, para aprender a convivir. Camilo Rumbao no solo enseñó música, como se decía antes aquí, creó comunidad, mejor dicho, en nuestra queridísima parroquia de Aguiño. Llevó el nombre de nuestra parroquia de Aguiño y del de Ribeira por distintos lugares de Galicia y de España. Dejó una huella que continúa viva hoy en el trabajo de entidades musicales, en agrupaciones actuales y en tantas personas que se formaron gracias a su ejemplo, y una muestra de ello son las personas y vecinos y vecinas que nos acompañan en este momento. Algunas de ellas presentes aquí y seguramente habrán sido sus alumnos. También debemos reconocer su compromiso personal y humano, impartiendo clases, lo recuerdo bien, de manera generosa, facilitando el acceso a la formación musical y trabajando para que la música llegara a todos, sin excepciones, en nuestro queridísimo pueblo de Aguiño. Aguiño en el terreno musical no sería igual sin la presencia de don Camilo Rumbao. Por eso el Conservatorio de Aguiño, que lleva el nombre de Camilo Rumbao, no es solo un gesto simbólico, es un acto de gratitud de todo nuestro pueblo querido de Aguiño.
en Román Paladino, es decir, a las nuevas generaciones de nuestra parroquia de Aguiño y a las futuras, que detrás de lo que hoy tenemos hubo personas que trabajaron con visión, con esfuerzo y con mucha entrega. En este caso, el Concello de Gobierno y este Gobierno y toda la corporación tiene la responsabilidad de preservar la memoria de las personas que mejoraron la vida de todos sus vecinos. Y hoy en este Pleno tenemos la oportunidad de hacerlo. Por todo ello, desde el Partido Barbanza Independiente y desde el Gobierno municipal apoyamos esta propuesta y animamos al resto de partidos políticos a sumarse por unanimidad, como no debe ser de otra manera, a este reconocimiento merecido y de justicia, podríamos decir, histórica. Desde aquí quiero aprovechar también para saludar a Camilo, a su mujer Maripaz y a sus hijos Maripaz y Alejandro, por si nos están escuchando, y felicitar a todos los jóvenes que han seguido sus enseñanzas. Nada más, muchas gracias. Señor Pérez, ten a palabra. Grazas. En primeiro lugar, gustaríame saudar a todas as persoas que os acompañaron ao presidente da Asociación Sons do Mar para facer esta proposta e tamén, evidentemente, saudamos positivamente a súa presentación, xa que constitúe un recoñecemento público a unha persoa que tivo unha dilatada experiencia a nivel no ámbito musical no Concello de Ribeira. E tamén me gustaría facer mención que non só traballou no ámbito musical no Concello de Ribeira, senón que o fixo, ademais, nunha parroquia. E iso tamén é de salientar, porque normalmente o noso rural é o que ten menos servizos. E podemos dicir que Ribeira pode ser tamén unha excepción, porque Aguiño ten unha ampla traxectoria cultural, pero tamén outras parroquias, non? Como, por exemplo, Artes, que ten 2 museos culturais de primeiro nivel, fan referencia a que a nosa veciñanza tamén no rural sabe crear e sabe poñer en valor as súas personalidades. Gustaríame salientar tamén unha cuestión importante cando se presentou esta proposta, que é o amplo consenso social. Non é que vayamos a votar prácticamente, ou espero que si, non, de maneira unánime esta proposta, senón que tamén trascendeu da Corporación Municipal e houve un amplo apoio social por parte de moitas entidades da propia parroquia, non? Estamos falando da Asociación Francisco Lorenzo Mariño, o Serriño, o Club de Xubilados de Aguiño a Carreira ou, por exemplo, o Club de Xuventude de Aguiño. Por tanto, vese o cariño que se lle ten a unha persoa cando é capaz de suscitar un amplo acordo de maneira tan abrumadora, non? Camilo tiña unha procedencia de Allariz e desenvolveu un traballo no colexio, pero tamén fora das aulas que impartía, conseguiu facer posible que o Conservatorio de Música de Aguiño fose unha realidade. Temos que lembrar que ese edificio construíase para ser un mercado municipal que nunca chegou a funcionar e, por tanto, conseguiu darlle unha nova vida e, por tanto, tamén darlle unha alternativa de ocio e tamén educativa aos mozos e tamén ás persoas que xa van acumulando unha serie de anos, non? En nome do BNG gustaríame agradecer o traballo de todas as persoas que forman parte de Sons, especialmente tamén do seu director e presidente, que está facendo un traballo encomiable non só pola música, senón tamén pola cultura e a lingua deste país. Teñen sempre por bandeira a defensa da cultura galega, do idioma, e iso é algo que tamén compre sacar o sombreiro nos tempos actuais. O noso voto, como non podía ser de outra forma, vai ser favorable. Grazas. Gracias, señor Pérez. Señora Barreiro, ten a palabra. Moitas gracias, alcaldesa. Pois ben, parabéns á Orquesta Sons por traer esta iniciativa, que ademais conta co respaldo, como aquí se decía, de outras asociacións, como Francisco Lorenzo Mariño, Club de Xubilados, a Xuventude de Aguiño, a Asociación Esarriño. Para min, esta proposta ten unha nostalgia especial, non? Porque en aquel Aguiño dos anos 80, onde un profesor dun colexio público conseguiu insertarnos en vena esa inquietude pola música, era algo que nunca se vira. Eu suscribo totalmente as palabras desta iniciativa porque, ademais de bo profesor, involucrado e preocupado polo alumnado, eu tive a sorte de que foi profesor meu de inglés.
E como eu, pois daquela, pois non digo públicamente porque non me doen prendas, non se podía comprar o instrumento, como vos sabíades ben, inda que a min sí que me lexiran por as miñas cualificacións de música e demais, ben a que sigo tendo, por certo, inda que non puden inculcarlle as miñas fillas, pois el, naquel coche que decía Vicente Mariño, colleu un día e doume un tocho de papeles e díxome: toma, ti non vas a tocar, pero vas a presentar o primeiro concerto que había na iglesia. Eu fun aquel día a primeira persona que presentou un concerto daquela orquesta que nunca tal se vira nunha iglesia que sonara un instrumento que non fose o habitual, non? Polo tanto, para min, Don Camilo, como se chamaba daquela, pois é máis que un profesor. El vivía na casa escola, era un veciño máis. Se tiñas algunha dúbida, el non lle importaba que ti foses á súa casa a preguntar. Ela vivía ali ca súa muller, que tamén era profesora, era mestra nese colexio, e os seus dous fillos, Maripaz e Alejandro. El prestábase para todo de maneira totalmente altruista. Por eso, creo que é moitísimo máis que merecido. Era unha persona solidaria, involucrada, comprometida. Eu creo que este recoñecemento é o broche de ouro para el, que todavía vive, el e a muller, según me contaron, porque contactei coa súa filla, que, temos amigas en común, e, eu non podo máis que estar agradecida e feliz. Moitísimas gracias. Moitas gracias, señora Barreiro. Pois creo que non hai moito máis que decir. Creo que está claro que todos os que hoxe falaron aquí sobre a figura de Don Camilo, pois o fixeron con especial ilusión, sobre todo e con cariños, que o coñeceron de cerca. Pero creo que para o resto tamén todo o que se nos nomeou aquí. A min, cando se me empezou a falar de Camilo Rumbao, xa fai uns cuantos anos, porque esta proposta non é de agora, xa ven de atrás, pero, veu o COVID e todas esas cousas, pois empecé tamén a indagar un pouco sobre esa figura de Don Camilo Rumbao. A min pasoume un pouco como o señor Mariño, que a súa nai era mestra en Aguiño e a miña tamén, e coincideu pois tanto con Don Camilo como con Maripaz, dos que sempre me falou pois tamén con moitísima admiración. Polo tanto, eso unido pois a ese respaldo social do que se falou, do que te atopas na rúa, porque ao final estas cousas, a pesar de que veñan con ese respaldo de asociacións, que che conten, pois sempre preguntas aos veciños da parroquia. Eu, pois a verdade é que non atopei a ninguén que me dixera pois nada negativo de Camilo Rumbao. Por lo tanto, creo que está máis que demostrado que é merecente do nomeamento que hoxe se lle vai a facer, que está claro que ese son musical que se escoita cando un vai por Aguiño, pois é por algo, e ten o xérmolo en algo, e que cando un deixa poso bo en tanta xente, pois tamén é por algún motivo. Polo tanto, eu creo que esa celebración do acto institucional con participación das entidades que apoian, dos grupos da Corporación Municipal, pois tamén a música ese día vai a ter que contar pois cunha presencia especial, espero que así o faga, e polo tanto eu creo que nada máis que parabenizar a Don Camilo, a súa familia desde aquí se nos están escoitando, e como non, pois aos promotores desta iniciativa que hoxe nos acompañan, que son pois sons do Mar de Aguiño. Nada máis, que agardamos que ese conservatorio pois estamos coa conta atrás xa e que este pois listo canto antes, e que acordo que hoxe imos tomar aquí de xeito unánime e cariñoso, pois de a maioridade. Así que moitísimo a toda a corporación tamén por mostrar pois esa unanimidade, ese cariño, ese respeto a unha figura que pois doulle a Aguiño moitísimo, e polo tanto, se lles parece, vamos a pasar á votación. Así que votos a favor desta proposición presentada pola Asociación Sons do Mar para nomear a Aula de Música de Aguiño Camilo Rumbao. Unanimidade. Gracias aos presentes. Moi ben, pois se lles parece, vamos a aproveitar este momentiño para facer un pequeno receso dun cuartiño de hora e proseguimos, vale?
bueno, 20 minutiños, sí.
Vamos. Pois retomamos este pleno ordinario despois de pequeno receso e vamos a pasar a tratar o punto 7. O punto 7 que é a rectificación do inventario de bens municipal. Ben, como ben saben, o inventario de bens e dereitos é un documento público, é un documento vivo que se pode rectificar cantas veces sexa necesario, é un exercicio de máis de transparencia, de actualización, de revisión que se utiliza moito a hora de traballar dentro do que é o ámbito municipal e tamén co que recollemos o noso patrimonio, damos altas e baixas e se trata dun documento administrativo, non ten nada que ver cun rexistro da propiedade ni moito menos, e no que con esos informes técnicos que polas súas características ou polo seu uso camiños, neste caso, non teñen ou non apariencia de ser ou non públicos, poden engadirse ou sacarse. Como digo, é tamén un documento vivo, e o digo porque hoxe veñen aquí unha serie de temas que imos enumerar, pero tamén estamos traballando en facer algunhas outras medicións ou hai algúns escritos ou expedientes que están pendientes de traer e que, polo tanto, non haberá problema en que poidan vir máis adiante. A partir de aí, o ano pasado non se truxo e, polo tanto, vamos a dar conta de todas as altas e baixas referentes ao ano 24 e 25. Imos a comezar por esas altas que temos no inventario de bens que son respectivas ás parcelas do novo polígono industrial. Por aí temos 23 parcelas que se reflexan hoxe en esas dúas parcelas situadas no lugar de Moldes. Como ben saben, había dúas parcelas do polígono industrial que estaban situadas no que era o termo municipal da Pobra e que houbo que proceder á súa compra. Esas dúas parcelas están hoxe xa formando parte do inventario municipal e a maiores 21 parcelas que foron tamén traídas a este concello polo trámite da expropiación. Ademais deso, contamos tamén coa alta do que é o novo Auditorio de Ribeira. A finca xa estaba inventariada, pero que é o edificio inmoble, ese edificio situado no número 2 da Avenida da Constitución, composto de dúas plantas sobre rasante, unha planta semisoto e un soto cunha superficie, pasa hoxe a formar tamén parte oficialmente dese inventario. A partir de aí, contamos con 32 expedientes que teñen que ver coas parcelas resultantes das cesións obrigatorias e gratuitas por outorgamento de licenzas urbanísticas. Como ben saben, cando un fai unha obra, normalmente ten que ceder uns metros para uso público e, polo tanto, se recollen tamén esos 32 expedientes de licencias de obras menores, de obras maiores, de segregacións que pasan a formar parte tamén do patrimonio deste concello. Contamos despois tamén con dereitos de arrendamento e aquí reflexamos parcelas que están alugadas ao día de hoxe. Temos dúas parcelas na parroquia de Corrubedo, que son as que dan servizo como aparcadoiro disuasorio. Temos tamén esa parcela en Deán Pequeno, que é frente a servicios sociais, e temos o arrendamento da nave situada en Cruxeiras que fai de depósito municipal de vehículos. A partir de aí tamén temos dereitos de uso, esa cesión de terreo necesario na parroquia do Leiros en Gándara para colocar unha marquesiña, agradecendo tamén que a veciñanza nos ceda esos espacios para unha mellor situación dos elementos públicos e outras adquisicións que son preciso incluir. Temos a parcela do Pinar da Corna, situada na praia da Corna. Temos a cesión gratuita do material deportivo para o equipamento dos vestuarios e sala de taekwondo do novo módulo cuberto de atletismo do complexo da Fieiteira. Aí saben que tivemos tamén un convenio, polo tanto, hai que inventariar todo ese equipamento. E o tractor para labores de roza que adquiriu este concello. Temos tamén despois algunhas baixas. As baixas veñen xeneradas basicamente polo que foron as vendas por subasta pública
dos trasteiros e as plazas de aparcamento na zona de Cristóbal Colón e Xoana Torres. Concretamente, vendéronse por subasta pública 14 trasteiros e 12 prazas de garaxe, que hoxe, pois, marchan do inventario municipal, e tamén, pois, as plataformas que viñeron aquí, que había feitas para as carrozas da cabalgata de Reis. Como houve un expediente, xa nos desfixemos das mesmas e, polo tanto, danse de baixa. Tamén se dá de baixa a parcela da antigua comisaría de policía, que pasamos a ceder á Consellería de Educación para tratar de poñer en marcha canto antes pois ese proxecto que mellore o colexio público do grupo, e tamén unha servidume que está extinguida aí pois na contorna da nova biblioteca e que xa fora pois un tema levado á Xunta de Goberno. A partir de aí, hai unha parte no expediente tamén que ven dada pois por varias solicitudes de rectificación que fan pois veciños, propietarios, etc., na súa inmensa maioría pois de camiños que se consideran ou non se consideran públicos. Aquí temos pois algúns camiños que se decide polos informes técnicos que procede incluir no inventario, algúns que procede sacar do inventario, outros aos que nos referimos, por exemplo, que hai aquí un pois, que di que con independencia desta reserva non se aprecia inconvinte na súa inclusión no inventario de bens municipais. Hai outros tamén para os que se piden informes máis exhaustivos por non estar clara, pois por non poder facer de forma clara esa inspección. Falamos neste caso pois dun terreo que tiña moita maleza ao redor e polo tanto non se pudo pois estudiar de xeito exhaustivo, como digo. Temos tamén, por exemplo, unha comunidade de propietarios do edificio Fontán que, como ben saben, cando hai pois edificacións como esas, as plazas que hai diante dos edificios pasan tamén a ser públicas. Esa todavía non estaba recollida no inventario municipal e, polo tanto, tamén se inclúe. Hai un cuarto punto no que pois todas esas solicitudes non se deben tramitar como solicitudes de rectificación do inventario por suscitar outras cuestións que nada teñen que ver pois con esa titularidade de terreos aos que se refiren. E temos tamén unha quinta parte na que se fai pois de oficio a inclusión no inventario de bens. Neste caso, temos pois o camiño de acceso ao Hospital da Barbanza, o camiño polo que todos subimos habitualmente, pois non estaba inventariado, é unha carretera, asfaltada. Temos tamén, vou a deixar para o final un tema que quero comentar aparte, temos tamén un camiño no lugar de Salmón, no que estamos pois consultadas as escrituras de propiedade das parcelas lindantes, dispoñen que lindan con camiño e ademais sirven para conectar uns camiños públicos, vais a levar máis adiante, e un camiño tamén na parroquia de Olveira, concretamente na Cuchariza. A partir de aquí, quero tamén que o señor secretario poida tomar nota neste expediente que nos plantea o departamento. Fálase de un camiño que descende do miradoiro da Pedra da Rá. Eu lle quero pedir ao secretario que deixe este punto sin incluir, posto que ven derivado dun acordo plenario, pero que naquel momento pois nós xa pedíamos que viñese acompañado de informes técnicos. Neste caso, inclúese por ese acordo adoptado, pero carece de informes técnicos. Por lo tanto, eu pedinlle ao departamento que se volva a traer, pero con informes técnicos. Así me gustaría que constase, señor secretario. E polo demais, pois un pouco esta é a proposta de acordo que temos. Como digo, é un documento vivo que, polo tanto, cando teñamos informes técnicos neste punto e noutros nos que estamos traballando, pois volveremos a traer aquí o inventario se é necesario. Grupos que desexen intervir. Bueno, pois estupendo. Pasamos á votación. Facendo a votación de todos esos camiños inmobles que son como que se dan como altas e baixas do inventario e con esa salvedade que acabamos de reseñar, se lles parece, pasamos á votación. Votos a favor da rectificación do inventario de bens municipais. Unanimidade, gracias aos presentes.
E pasamos a un expediente de presunción de titularidade pública do terreo situado en Salmón, na parroquia de Oleiros. Bueno, aquí temos tamén pois un expediente, como decimos, de presunción de titularidade pública dun terreo situado en Salmón, unha zona onde se estaban realizando unhas obras de saneamento, unhas obras que están pois prácticamente executadas na súa maior parte. Aquí, no seu momento, para acreditar a titularidade, entendo que se mirou o inventario e o plan xeral. En ambos documentos ese camiño está recollido, pero unha vez que ese saneamento que necesita un pozo de bombeo estaba avanzando, pois surdiron unhas dúbidas de si ese camiño era ou non era público. Polo tanto, por precaución, eu creo que por sensatez, paralizouse esa obra. Nesa obra o que faltan pois son as bombas, dalas de alta tamén e poñelas a funcionar, e tamén un tramo de tubo. E ante esas dúbidas de si ese camiño podía ou non ser público ou privado, pois optouse, como digo, por paralizar a obra. Falado cos propietarios da contorna, interesados tamén pois en que o saneamento poida estar funcionando na maior brevidade, aquí se truxeron ante o señor secretario pois os documentos de propiedade dos terreos, dos colindantes, e aquí pois en toda a documentación que temos di que as fincas lindan con camiño público. Polo tanto, temos esa presunción de titularidade pública do terreo e vamos a facer este expediente para que se expoña ao público, e calqueira persoa pois que teña conocimiento de que non é así, pois poida tamén pois darnos o seu parecer. A partir de aí, o que queremos basicamente é que se poida levar a cabo, do mesmo xeito que quera a veciñanza, que se poida levar a cabo pois a finalización dese saneamento, que é un servicio básico e que polo tanto estamos implementando en todas as parroquias. A partir de aí, non sei se hai algún grupo que desexe intervir. Señora Pouso, ten a palabra. Gracias. Ben, vimos de aprobar no punto anterior esa modificación con esa incorporación de bens ao inventario municipal, así como dando de baixo aquilo que correspondía dar, e estamos en outro punto en concreto de un camiño, declarar a presunción de titularidade pública de un terreno sito en Salmón, un trozo de terreno que decías en este caso pola alcaldesa que consta no inventario municipal, e non é así precisamente, sino que consta o que está antes dese trozo de terreno e outro camiño que atravesa, pero xusto ese trozo en cuestión por donde temos que acabar esa obra de saneamento non consta no inventario, si consta según informe técnico no Plan General de Ordenación Municipal. A cuestión é que catastralmente este trozo de terreno aparece formando parte da parcela 823 do polígono 39. E o propietario desa parcela, pois interesado tamén en que ese servicio de saneamento se poña en funcionamento, móstrase disposto a ceder voluntariamente e gratuitamente ao Concello esa parte de terreo. Pero tamén é certo que temos outros títulos de propiedade lindando a ese trozo de terreo que din que lindan con camiño público, co cual non podemos chegar a unha conclusión definitiva de que o terreno sea privado e non sexa un error catastral, nin tampouco podemos ter a certeza, porque non nos consta no inventario, de que o camiño sexa público. Polo tanto, o que tratamos aquí é de aclarar esa titularidade, faise o expediente correspondiente. O interés fundamentalmente en este momento é de levar a término esas obras e pôr en servicio esa obra de saneamento que vai afectar
a un número importante de veciños e, polo tanto, queremos poñer ese servicio e hai que desbloquear esta situación. De todas formas, hai que informar que neste expediente de presunción de titularidade pública, se algún se considerase afectado por este terreno en cuestión, pois isto vai a ir a exposición e terá a oportunidade de presentar as alegacións ou o recurso que correspondiente para que nos axude a clarificar máis esta situación. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Señor Muñiz, ten a palabra. Boas noites. Pois ben, como din as miñas compañeiras, que traemos hoxe a presunción de titularidade pública do Camiño Este de Salmón. Este camiño está afectado pola ubicación nel de tubería en pozo de saneamento. O tramo aparece reflexado castratalmente, formando parte dunha parcela con número 823. A propietaria da referida parcela manifesta a súa vontade de ceder gratuitamente a superficie afectada para que así se podan executar e rematar as obras do saneamento. O camiño en cuestión non figura no inventario municipal, pero si aparece reflexado no Plan General de Ordenación do Municipal, no plano 8.22. Na información registral da parcela situada ao leste da referida superficie consta determínase como camiño, que lindo cun camiño. De todos estes antecedentes e que a conformidade de que catastralmente aparece como titular danos trámite a que este expediente para aprobar a titularidade pública do terreno, que actualmente obsérvase que discurre entre varios muros e un camiño sin pavimentar. Por lo de agora, máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Muñiz. Ben, pois, se lles parece, vamos a pasar á votación. Apaga aí o micrófono, por favor. Vamos a pasar á votación de expediente de presunción de titularidade pública terreos situado en Salmón Oleiros. Votos a favor. Unanimidade dos presentes. Moitas gracias. E vamos a pasar xa ao turno das proposicións. Neste caso, o punto 9, proposición do PSDG-PSOE sobre a adquisición da parcela Cine Millán en Palmeira e redacción do proxecto de rehabilitación. Ten a palabra, señor Suárez Puerta. Moitas gracias, señor alcaldesa. Ben, na parroquia de Palmeira, lidiando coa Rúa Norte e coa Praia da Corna, sitúanse os restos do inmoble coñecido como Cine Millán, hoxe nun avanzado estado de deterioro e prácticamente en ruína, a pesar de tratarse dun edificio de gran valor histórico, patrimonial e simbólico, tanto para a propia parroquia como para o conxunto de Ribeira. A orixen deste inmoble está vinculada á actividade industrial mariñeira, sendo inicialmente unha fábrica de salgadura pertencente aos Nafonso, que xa en 1904 se convertera nunha das primeiras instalacións da zona en conservar peixe en escabeche. En 1912 pasou a mans de Pedro Peña, matando o seu uso productivo ata o cesamento desta actividade. Posteriormente, o emprendedor Anselmo Millán, asentado en Palmeira, transformou o espazo nun lugar de lecer e encontro social, converténdose na coñecida pista Miramar e no Cine Millán. Este espazo transformouse nun lugar de encontro socialmente coñecido por todos os veciños durante décadas e forma parte da memoria colectiva de Palmeira. Trátase, polo tanto, dun inmoble que combina o valor industrial, o cultural e o social. Na actualidade, o edificio atópase nun estado ruinoso, resultado do abandono paulatino e do paso dos anos, o que evidencia un progresivo deterioro do espazo de gran valor histórico e simbólico para a parroquia e para o conxunto de Ribeira. A súa situación foi imprescindible unha actuación a maior brevidade posible para evitar a perda definitiva deste ben. Aínda conserva elementos de interese como as antiguas pías de salgadura e vestixios de embarcadoiro que o conecta coa ría na súa contorna. Ademais, trátase dun ben catalogado polo propio Concello, o que reforza a necesidade de súa protección e recuperación. Compre ter en conta que Palmeira carece na actualidade dunha casa de cultura ou dun centro social público, sendo esta unha demanda reiterada pola veciñanza. A isto súmase unha realidade evidente: a falta de solo disponible na zona consolidada da zona da parroquia dificulta enormemente a adquisición de novas parcelas para equipamentos públicos, xa que a práctica totalidade están destinadas a uso residencial. Trátase, por tanto, dunha das poucas, senón a única, parcela disponible que permitiría a implantación dun equipamento público destas características. Neste contexto, a parcela de Cine Millán ten
unha superficie superior aos 2.300 metros cuadrados e está situada nunha contorna privilexiada. Representa unha oportunidade única para dotar a parroquia dun espacio cultural e a súa recuperación permitiría, ademais, desenvolver un proxecto con posibilidades múltiples. A posta en valor dos antigos lares da fábrica como elemento divulgativo do patrimonio industrial e mariñeiro do que Palmeira foi pioneiro dentro da Ría de Arousa, a creación dunha pequena sala de proxección en homenaxe ao antigo cine, así como espazos polivalentes para actividades culturais, sociais ou comunitarias. A adquisición e rehabilitación deste espacio debe entenderse non como un gasto, senón como un investimento estratégico en patrimonio, cohesión social e dinamización cultural. A súa recuperación suporía, ademais, devolver á veciñanza de Palmeira un lugar que xa foi seu, tanto no ámbito laboral como no social e cultural. Esta proposta enlaza directamente co tipo de actuación que o Concello ven desenvolvendo para recuperar e poñer en valor a memoria colectiva local, como no caso da adquisición da nave de Cerqueiras ou a creación dun miradoiro de interpretación en Punta Castro ou os traballos levados a cabo na antigua fábrica de salgadura de Outouro pola Mancomunidade de Barbanza Arousa. Todos estes inmobles comparten a súa natureza histórica e a súa vinculación coa industria conserveira, actividade que marcou profundamente o desenvolvemento de Palmeira e o conxunto de Ribeira, especialmente a partir da evolución das antiguas fábricas de salgadura. Neste contexto, o inmoble do Cine Millán presenta ademais unha singularidade excepcional. Non só foi un espazo produtivo, sino que durante anos funcionou como cine, pista de baile, converténdose nun verdadeiro punto de encontro cultural e social para a parroquia. Esta condición non se dá en ningunha outra parcela de Palmeira, o que reforza o seu carácter único. A súa recuperación, mantendo e reinterpretando estes usos, permitiría consolidar esta línea de actuación municipal e evitar que continúe o deterioro da memoria colectiva e cultural de Palmeira. Non actuar suporía permitir a desaparición dun dos espacios na maior carga histórica, cultural, social de Palmeira e por todo o exposto, os socialistas de Ribeira solicitamos que o Pleno do Concello de Ribeira aprobe esta proposta e se proceda a iniciar os trámites necesarios para a adquisición da parcela onde se sitúa o inmoble coñecido como Cine Millán, redactar un proxecto de rehabilitación do espazo respetando os seus elementos patrimoniais e, en terceiro lugar, destinar o espazo resultante á creación dun espacio cultural para a parroquia de Palmeira que inclúa na medida do posible a recuperación e posta en valor dos elementos industriais orixinais da fábrica de salgadura, unha pequena sala de proxección audiovisual en homenaxe ao antigo cine e espacios polivalentes para actividades culturais, sociais e veciñais. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Suárez Puerta. Grupos que desexen intervir. Señora Redondo, ten a palabra. Boas noites a todos e a todas de novo. Nada en canto en relación coa proposta presentada, trátase dunha iniciativa moi importante dende o punto de vista dos veciños de Palmeira para recuperar un espazo con gran valor histórico e social para Palmeira. Compre lembrar que Palmeira na actualidade é a única parroquia que non dispón de un espacio municipal como Casa de Cultura, polo que resulta evidente que a veciñanza necesita urgentemente dotar dun lugar de encontro e de actividade cultural, sexa neste emprazamento ou noutro que consideren. O Cine Millán representa unha oportunidade para avanzar nesa liña e evitar a perda dun elemento clave da memoria colectiva. Por iso, a miña postura vai a ser favorable, destacando a urxencia da resposta e carencia de garantir un espacio público para a vida cultural e social de Palmeira. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Redondo. Señor Furones, ten a palabra. Muchas gracias de nuevo. Bien, el Cine Millán se trata de una estructura que es tremendamente expuesta a los desplazamientos por la C305 y como dice la gente que viene a visitarnos durante el verano, durante las temporadas de vacaciones, en Ribeira lo primero que se ve es una casa de mala reputación y lo siguiente que se ve es una estructura derruida. Yo creo que, bueno, una vez iniciada la lucha contra el feísmo urbano, como hemos visto en iniciativas recientes por parte del Concello, yo creo que es un detalle a poner muy en cuenta. Sin llegar más allá, además, acabamos de incluir el Pinar de la Corna dentro de lo que es el inventario municipal. Y la parte de atrás de lo que era el Cine Millán muchas veces sirve de aseo improvisado para las necesidades de los que allí están celebrando una fiesta legal o ilegal. Yo creo que, bueno, pues teniendo en cuenta todos estos factores y que Palmeira, como acaban de decir mis compañeros, no carece de una casa de la cultura o de un espacio apropiado, teniendo que algunas veces, como cuando fue la presentación del proyecto para la humanización de lo que es la C305, se tuvo que recurrir a la Casa del Mar, pues yo creo que es una iniciativa que, por supuesto, merece todo el apoyo de esta corporación. Muchas gracias. Moitas gracias, señor Furones. Señor Mariño, ten a palabra. Pues muchas gracias, señora alcaldesa.
Mire usted, señor Puerta, desde el Gobierno municipal y desde el Partido Avanza Independiente, se lo voy a decir con claridad meridiana, la propuesta que nos trae usted por parte del Partido Socialista, más bien por usted en persona, una vez más es un ejercicio de vender humo. Usted se siente perdido, digamos, en la oposición y tiene, si me permite la expresión, unas ocurrencias, pues incluso puede ser que llegue a pensar usted mismo, menuda moción lleva el Partido Socialista al Pleno. Yo creo que debería mirarse usted al espejo político. Se trae al Pleno un tema conocido desde hace años. Usted no ha descubierto el mundo. Usted no ha descubierto nada nuevo. Usted envuelve la moción, digamos en palabras emotivas, sobre el valor simbólico del cine Millán, pero completamente vacío en lo esencial, sin rigor, sin datos y sin responsabilidad en la gestión de los recursos públicos. Usted lo de los recursos públicos no es algo que le interese mucho, eso sí, usted ya ha cumplido este mes, ya hizo los deberes y trajo su moción. Espero que tenga más atino con la nueva gestora del Partido Socialista en Ribeira y que no se olviden de usted. Usted habla de adquirir un inmueble, de rehabilitarlo, de convertirlo en un espacio cultural, pero no se dice cuánto cuesta, no se dice cómo se va a financiar, no se dice qué impacto tendrá en las cuentas municipales, yo sé que usted las cuentas municipales le traen al pairo, ni qué costes derivados, ni qué costes va a generar a futuro. Pero ¿qué le cuento a usted, un concejal que ha dejado, como incidimos muchas veces, una deuda en festejos y usted seguía gastando sin control? Es muy fácil, señor Puerta, hacer propuestas cuando no se entra en la realidad de los números. Ya sabemos que usted para eso no. Muy fácil prometer espacios culturales sin explicar quién va a sostenerlos. Eso no es gestionar, eso es generar expectativas sin base. Además, no estamos, señor Puerta, ante una idea nueva ni olvidada. Este asunto lleva años encima de la mesa y si no se ha materializado hasta ahora es precisamente por su complejidad técnica, digamos jurídica y digamos también económica. Ignorar todo eso y presentarlo como si fuese una solución inmediata no es serio. Lo que plantea usted es un planteamiento más pensado para el titular, a lo mejor le gustan los titulares porque tiene usted que salir en algún medio, que para la gestión real. Frente a eso, desde el Gobierno municipal, desde el Gobierno serio, actuaremos con toda la responsabilidad. Presentamos una enmienda para estudiar el caso, porque el patrimonio, señor Puerta, se defiende con hechos y con planificación, no con promesas vacías, esas de las que a usted le gusta mucho presumir. Pero, señor Puerta, antes de todo esto, para adquirir algo, no sé si lo sabe usted, y a lo mejor usted que tiene tiempo, se necesita un interlocutor por parte del bien que queremos adquirir. Y en este momento tenemos constancia, digamos, que existe, digamos, un problema hereditario por resolver. En otras palabras, aún no tendríamos a quién dirigirnos para intentar adquirir el inmueble. En el momento que tengamos un interlocutor con el que negociar, este Gobierno estaría dispuesto, como no podía ser de otra manera, a estudiar esta compra. Y sigo diciendo, si usted tiene tiempo libre, pues a lo mejor ha contactado con alguien. En definitiva, yo le pediría, señor Puerta, apoye nuestra enmienda y deje ya de vender humo. Céntrese y no se despiste. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Señora Betanzos, ten a palabra. Gracias, alcaldesa. Concelleiras, concelleiros, veciñanza de Ribeira, quero mencionar tamén a plataforma en defensa da sanidade pública. Grazas a esas persoas que están por sexta noite encerrados ali. Bueno, Palmeira é unha das parroquias do Concello de Ribeira con maior poboación e leva moitos anos solicitando para o seu pobo unha Casa da Cultura. Casa da Cultura que acolla xuntanzas culturais da veciñanza, así como momentos de lecer, xa sexa disfrutando da proxección dunha película, tertulias ou momentos de lectura nun espacio privilexiado. Como referente do pobo de Palmeira está o edificio que deixou impresa a súa sinal na parroquia, o Cine Millán. Tanto na súa trayectoria de empresa vinculado co sector da conserva como a actividade de negocio no que o seu proxecto foi fomentar os encontros sociais, xa fora na súa pista de baile ou disfrutando no cine daquela de estreos como Lo que el viento se llevó e Cumbres borrascosas.
edificio que nestes momentos, debido á falta de mantenemento e conservación, está a piques de colapsar, perdendo así o valor patrimonial e cultural da súa fachada de estilo neoclásico serodío, a cal nestes momentos inda se pode preservar e o pobo de Palmeira poda disfrutar. Dende o BNG, xa no ano 2014, presentou unha solicitude na que se instaba o Concello de Ribeira a tomar as medidas oportunas para a conservación e mantemento, xa fora a través dos herdeiros ou da Administración. Tras 12 anos e a piques de perder tan valioso legado cultural, compróbase que dende o Partido Popular non tiveron nin tempo para localizar as persoas administradoras da herdanza nin cartos para acometer o mantemento da fachada. A vista da emenda presentada polo Partido Popular e polo PP-BI, máis do mesmo, negociacións e circunstancias económicas, caldo de cultivo para que a fachada do Cine Millán se derrumbe e sexa unha traxedia cultural. E, no peor dos casos, non teñamos que recordar o Cine Millán como unha desgracia persoal. O BNG votará a favor da proposta para a adquisición e recuperación da finca o Cine Millán, considerada en Palmeira como patrimonio cultural, pois dende o BNG sempre demostramos durante o noso eficiente e productivo goberno, tanto con iniciativas como con feitos, que estamos para protexer o patrimonio cultural e etnográfico do noso concello e do noso país, xa sexan bens mobles, inmobles e inmateriais da cultura e tradicións da veciñanza de Ribeira. Moitas grazas. Gracias, señora Betanzos. Señor Pérez, ten a palabra. Bueno, prácticamente xa o señor Mariño dixo todo o que tiñamos que dicir. O que di a señora Genoveva, que di que non miramos e que non... Ou señora Betanzos, perdón, iso que fomos veciños, pero ten usted que perdonar. Ben, non dixa que non mirou o Partido Popular. O Partido Popular xa miramos moitas veces por ese sitio. Entón, por non dixa vostede o que non é verdad. O señor Puerta, vostede fainos un pequeno recordatorio do que foi o Cine Millán, pero realmente ten para rato, ainda moito máis largo. O Partido Popular gobernando xa con Manolo Ruiz intentou falar, e de feito falamos con dous dos propietarios, que era nese momento o que estaba pagando o IBI. Exactamente falamos co señor Anselmo Millán, xa daquela, concellal en Estados Unidos, un dos heredeiros das propiedades que tiña o señor Antonio Millán. Antonio Millán era fillo, ou sea, era o pai de Anselmo Millán. O señor Antonio Millán deixou ni máis ni menos que 10 fillos, os cuales non chegaron a un acordo na repartición da herdanza. Levan moitos anos así con esta herdanza parada. Pero os anos pasaron e os heredeiros multiplicáronse. Igual me quedo corto e ahora mesmo podo falar de 35 ou a mellor heredeiros, porque ahora xa hai netos, bisnetos, por aí. Eu calculo uns 35. Eu non sei se vostede ten algunha fórmula mágica ou falou con eles, non sei, para poñeros de acordo. Non sei se falou usted con eles ou falou con algún. Se é así, pregaría esa colaboración para facilitar o diálogo. Dicirlle que eu mesmo falei con outros integrantes da familia. Non falei co señor Anselmo, pero desta vez, eu teño falado con o señor Anselmo, incluso cando se reparou a fachada, e falei con o señor Anselmo cando se reparou un muro na parte de atrás que caía unha playa, e falei con o señor Anselmo cando hubo que desbrozar todo o Cine Millán. Tuvamos en contacto con ele moitas veces. Además, é un veciño de Palmeira que eu teño ali ao lado. Bueno, pois, trasladaron os mesmos integrantes da familia me trasladaron a dificultade actual para chegar a un acordo. Do mesmo xeito, se esta situación cambiara e conseguíramos, como decimos na emenda, un interlocutor válido para negociar, nós estaríamos encantados de iniciar esas conversas e poder chegar a un acordo. Vou a ler a emenda de sustitución á totalidade. Que desde o Concello de Ribeira se inicien as negociacións coa familia, co obxectivo de que se busque un interlocutor válido para poder levar a cabo as xestións pertinentes de cara a buscar un acordo para facerse con propiedade, tendo sempre en conta as circunstancias económicas e financieras existentes por nese momento no Concello.
Moitas gracias e de momento por nada máis. Gracias, señor Pérez. Para rematar, señor Puerta. Sí, moitas gracias. Ben, bueno, en primeiro lugar, darlle as gracias aos compañeiros que se posicionaron a favor da proposta. Bueno, señor Mariño leva unha mala semana e comunicaron, bueno, a noticia de que probablemente van a ter que pagar 4 millóns de euros das arcas municipais, e eso sí lle debería facer que se centre, así como, bueno, tamén se debería preocupar un pouco este goberno tamén da situación que hai no Hospital de Barbancia con un peche, ou incluso de que a propia Asociación de Empresarios se este solicitando que empecen a agilizar un pouco as obras da variante, porque polo que se ve a imagen de parálisis non debe ser só deste lado, sino que empeza a haber moita máis xente de Ribeira e polo tanto deixen de vender fume, como me di vostede, e póñese a traballar. Sí, señor Mariño, empece a mirarse nese espello no que estaba vostede nunha xunta de goberno local cando se firmou unha licencia, e sigue vostede nunha xunta de goberno local cando se firma a demolición desa licencia. Igual por aí viñan os tiros. Pero bueno, vamos a centrarnos, porque a min me gusta tratar os temas, non como vostede, como non tende que falar, e está moi perdido na vida. Pois, bueno, fala un pouco de lo divino e lo humano. Que queren buscar un interlocutor válido. Os interlocutores válidos teñen que ser os heredeiros, lóxicamente, ou senón hai outra serie de fórmulas xurídicas para levar a cabo a adquisición dunha propiedade. Eso é viable. Ahora ben, non é a intención orixinal desta moción. Sí que é viable adquirir, porque senón vostedes o que están dicíndolle aquí a todos os veciños é que ese solar non só vai a quedar así, é que vai ir a peor. É que a actitud do Partido Popular, bueno, o que era o PBI, non sei se está absorbido polo PP, sigue sendo un partido aparte, ou estes tres señores que se sentan aí enfrente, vai a ser a de deixar que eso se pudra e vai a cada vez a peor. É que como, bueno, é que antes había 40 descendentes, pois dentro de 10 anos igual hai 60, igual se complica un pouco máis, e dentro de 20 xa serán 80, entonces, claro, eso vai seguir así toda a vida. Esa é a resposta que lle dá o Partido Popular aos veciños de Palmeira respecto a un inmueble que ten valor histórico, que se pode recuperar e que pode servir para a parroquia, que ademais é eso, unha parroquia que ten construído todo o núcleo e que é bastante complicado alcanzar unha finca na que poder levar a cabo calquera actividade, pero é que non vamos a poder facer nada na vida. Bueno, pois, se esa actitud do Partido Popular, espero que non teñan esta clase de situacións máis a menudo, porque senón a parálisis sí que vai a continuar e o único que vamos a ver van a ser escaparates tapados con pegatinas de forma sistemática, porque parece que é a solución que teñen para todo. Intentar traballar e intentar sacar as cousas adiante non é unha cousa que se lles dé moi ben. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez Puerta. Bueno, fala vostede de absorber, non sei se vostede tamén está absorbido por unha xestora de forasteiros, así que, bueno, non está para dar moitas leccións. Ben, falando do que nos atañe nesta iniciativa, desde logo que eu creo que a todos nos parece ben neste salón plenario que o Cine Millán se xa recuperado, é un elemento, é un edificio singular da parroquia de Palmeira, xa se dixo aquí, por un lado, máis polo outro, que a parroquia de Palmeira é unha parroquia das máis grandes que temos no municipio e que ademais non carece de ter pois un local social, cultural, entidade propia municipal e que polo tanto sería unha moi boa opción. Ademais deso, como lle dixo o señor Outeiral, nós, non sei se vostede falou con alguén da familia, descoñezo, nós tamén falamos con xente da familia. E vamos, é que efectivamente o que nos trasladan é que a situación é complicada, porque, como decía o señor Outeiral, pois xa non son 10 fillos, sino que aí xa hai pois outras xeneracións que entran pois en esa ecuación. Polo tanto, a nós parecenos unha idea estupenda sempre cando atopemos ese interlocutor válido. Non podemos falar con 35 persoas. Teremos que falar con alguén da familia e, por suposto, que vostede fala de fórmulas xurídicas. Home, de entrada, creo que nadie ten ganas neste salón plenario de expropiar o Cine Millán. A partir de aí, haberá que falar, pois, volver a falar. Por favor. Por favor. Eu convídolle que vexo por aquí que a señora Betanzos fala por atrás da parroquia de Palmeira e outras persoas que tamén son da parroquia de Palmeira. Se hai alguén que teña contacto con un interlocutor directo e que sexa válido para poder sentarnos a falar e que nos digan
como chegar a un acordo coa familia. Eu se teño que xuntar aquí os 35 membros da familia, eu xunto sin problema. Se acadamos un acordo, a min pareceme que o Cine Millán é un sitio, como digo, para poñer en valor, ao igual que se están poñendo en valor outros edificios emblemáticos e outras partes do patrimonio industrial, cultural, etnográfico, etc., neste concello. Polo tanto, me parece boa idea? Sí. Vamos a ver como somos capaces de executala? A partir de aí, habería que buscar un plan, como dixo vostede, un tipo PSTD, para poder levar a cabo pois, unha acción tamén desta envergadura, porque, ademais de comprar o Cine Millán, é a rehabilitación que conlevaría, pois, efectivamente, necesitaríamos ter pois, fondos para poder leválo a cabo. E, a partir de aí, pois, eu creo que ese é o xeito máis axeitado de aprobar esta iniciativa. Desde logo, o primeiro que hai que facer é buscar con quen falar e falar con alguén que nos vaya a poñer as cousas claras. Si despois non hai vontade de máis, bueno, haberá que ver cales son as outras posibilidades, pero eu de verdade que vexo moitos por aí atrás cuchicheos e, polo tanto, se hai alguén da parroquia de Palmeira ou de calqueira outra parroquia que teña fío coa familia, eu bríndome a ir a donde faga falta e, dende logo, pois a traballar de maneira conxunta para que isto pois poida ser unha realidade. A partir de aí, primeiro imos a votar a emenda de sustitución, se lles parece, presentada polo Partido Barbanza Independiente e polo Partido Popular. Votos a favor da emenda. 13 votos a favor, en contra. 8 votos en contra. Queda aprobada a emenda por 13 votos a favor. Pasamos ao seguinte punto, que é unha proposición do Bloque Nacionalista Galego para realizar melloras nos portos de Ribeira. Ten a palabra, señor Pérez, para expoñer. Moitas grazas. Como é ben sabido, o estado actual das instalacións portuarias do municipio de Ribeira ven evidenciando unha situación completa de absoluto abandono por parte da Xunta a través do ente público Portos de Galiza, que é a entidade instrumental que debería manter e adecuar os portos do noso municipio. Estalle isto afectando de maneira moi directa a actividade diaria dos propios profesionais do sector do mar e tamén a propia veciñanza que emprega os espazos portuarios de maneira recorrente, xa que non temos ningún tipo de restricción de paso. Nos peiraos do Concello de Ribeira, calquera persoa que se pase por eles poderá ver que hai deficiencias graves entre a que destacan a falta de limpeza xeralizada, o deterioro do pavimento das estradas, tanto no Porto de Ribeira como noutros, e tamén, sobre todo, elementos perigosos sen reparar que non levan nin 2 días, nin siquera 2 meses. Levan moito tempo sen adecuarse. Para facer visible, non, cal é o desleixo de Portos de Galiza, permítanme que lles ensine esta foto. Esta foto responde a un sumidoiro que lle faltaba a súa tapa, como ven está na propia estrada diante da Lonxa Vella, e estivo así máis de 15 días tapada cunha roda de tráiler e un cacho de cinta de plástico. Isto é como ten o maior porto de descarga de peixe fresco a Xunta de Galiza. Pero, claro, isto evidentemente é seguranza viaria, seguranza cidadá, porque calquera persoa pode caer aí dentro e romper unha perna ou calquera vehículo pode ter un accidente. Pero non só nos estamos referindo a estradas ou ás estradas ou á falta de iluminación, tamén nos estamos referindo, por exemplo, a que hai infraestructuras básicas, como é a iluminación. O sector do mar érguese moi cedo, moitas veces é de noite, e, por tanto, ten que ter unha iluminación correcta. Pois ben, portos como o da Meixida, como de Castiñeiras ou como de Currubedo levan anos con falla no sistema de iluminación. Calquera persoa pode achegarse a eses portos e ver como os cables da iluminación están por fora. E iso non se pon remedio de ningún tipo. Tamén nos referimos a ramplas ou escaleiras. Tamén a rampla de Castiñeiras está en mal estado. Esta é a imaxe das escaleiras de Aguiño que, como ben sabe, o concelleiro de Mar leva máis dun ano nese estado e creo que é importante salientar
que se usa todos os días. É dicir, son elementos que o sector emprega e que, por tanto, deberían estar nunhas boas condicións para a súa propia seguridade. Tamén nos podemos referir a que hai pingueiras, elementos danados das cubertas da nave de Redeiros, ou como, por exemplo, esta é a imaxe actual da lonxa Vella de Ribeira, onde nun futuro, esperemos que próximo, van ir os redeiros, é dicir, sen as chapas, completamente á intemperie. Por tanto, vemos que non só é o propio BNG o que está denunciando esta situación, senón que é o propio sector do mar. Saían o mes pasado en rolda de prensa a dicir que levaban anos e anos reclamando investimentos nos portos e nas infraestructuras do noso municipio. Caso aparte, xa merece o tema do porto comercial. Como vostedes saben, Ribeira ten un porto comercial que lle deu un volume de descargas considerable e nos últimos anos, nos últimos lustros, cada vez hai un declive maior do volume de descargas, pasando dos 98 millóns de kilogramos que se registraban en 2001 a tan só 118 toneladas en conxelados no ano 2025. É dicir, ter menos descargas de peixe conxelado ou no porto de comercial implica menos actividade económica, menos emprego e menos dinamismo no noso municipio. E iso é algo que ten unha responsabilidade directa por parte dos administradores do propio ente portuario. Creo eu que xa que son xestores dos peiraos do noso municipio, algo deberían facer para reverter que esa descarga de túnidos que cada vez vai a menos, pois se poida traducir en algún tipo de mellora ou facer algún tipo de plan que permita manter os postos de traballo da descarga. Pero o abandono non só inclúe infraestructuras ou volume de descargas que cada vez van a menos. Tamén inclúe un desleixo total e absoluto no ámbito burocrático para sacar do noso porto elementos tan perigosos como os barcos que están abandonados. E para facer mención a un que é especialmente rechamante, non, que pode ver calquera persoa, é o do barco Aguadi, que se incendiaba por un fallo en setembro do ano 2025. Estamos case en maio do ano 2026 e segue aí. Eu quero lembrar que en Ribeira xa temos a experiencia do Letel, que acabou afundindo e botando moitos meses debaixo da auga da dársena de Ribeira, impedindo un correcto atraque dos arrastreiros, pero tamén que pode supoñer un dano ambiental á ría, porque quero lembrar que o Aguadi segue tendo moitos litros de combustible no seu interior. Estas son algunhas das eivas, poderíamos falar largo e tendido, pero só teño 5 minutos. Por tanto, tamén me gustaría salientar que estas deficiencias non só se tratan nesta moción que traemos a pleno, nas mocións e nas iniciativas non de lei que registramos dentro do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento Galego, senón que tamén foron obxecto de debate no Consello Sectorial de Pesca que se celebrou no ano 2025 e que pedía cousas de maneira unánime por o propio sector, como eran a elaboración dun plan de actuación en materia de mantemento, iluminación e seguridade, así como a dragaxe dos portos, ou se solicitaba a Consellería do Mar a realización dun estudo científico que analizara as causas da perda de productividade do propio sector do mar, así como promover unha xuntanza para mellorar a seguridade, tamén moi importante a día de hoxe, xa que hai vagas de roubos, e incluso, como vostedes ben saben, acaba de suceder un evento moi tráxico na dársena de Ribeira, onde faleceu unha persoa que podería terse esclarecido ese suceso se as cámaras, algunha das 15 cámaras que hai no Porto de Ribeira, funcionara. Pero que levan anos sen dar ningún tipo de imaxe. Por tanto, creo que hai que poñerse a traballar de maneira importante dende o ente público Portos de Galiza, pero tamén dende o Concello de Ribeira. Temos un concelleiro que ten unha dedicación para poder remitir eses informes. Cando eu estaba de alcalde xa se remitiron en varias ocasións, tivemos unha reunión mesmamente co presidente de Portos de Galiza e, por tanto, démoslle conta de moitas destas eivas que tiñan as dársenas de Ribeira e esperamos que poidan solucionarse. E cando menos, se non se solucionan en tempo e forma por parte de Portos de Galiza, é dicir, polo Partido Popular, polo menos deixen de poñer atrancos
cando formacións como o Bloque Nacionalista Galego poñemos iniciativas en riba da mesa, como as emendas registradas aos orzamentos da Xunta, onde propoñíamos investir un mínimo de 150.000 euros para mellorar os portos de Ribeira. Ante todo iso, consideramos que é necesario que esta corporación municipal debata e acorde os seguintes acordos. O Pleno de Ribeira reafirma a necesidade de que a Consellería do Mar leve adiante medidas propostas no Consello Sectorial de Pesca celebrado en marzo do ano 2025. O Pleno da Corporación Municipal de Ribeira insta a Portos de Galiza a elaborar un plan de investimento para os portos da titularidade no que se especifique, cando menos, un calendario temporal. O Pleno da Corporación Municipal insta a realizar un plan de mantemento ambicioso dos portos de Ribeira cun orzamento por a cada anualidade e tamén instar a Portos a estudar medidas que permitan paliar o declive na descarga de túnidos do Porto Comercial de Ribeira e avaliar outras alternativas que permitan manter a actividade nesta infraestructura. Moitas grazas. Moitas gracias. Señor Furones. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, muchas gracias de nuevo. Vamos a ver, el puerto de Ribeira, que permanezca con una arqueta abierta durante prácticamente 2 semanas, es una aberración tan grande que la verdad es que llama la atención. En la campaña electoral del 2023, un integrante actualmente del Gobierno decía que había que retocar el malecón, porque si no cualquier día, está tan comprometido con la sanidad pública, cualquier día cualquier enfermo que saliese del centro de salud no llegaba a los churros. Bueno, pues la verdad es que todavía seguimos teniendo en el puerto de Ribeira un elemento que está a desaparecer en el resto del territorio nacional, que es el adoquín. Entonces, de momento, hasta los autobuses utilizan la carretera del puerto de Ribeira para poder llegar a su destino, porque por el otro lado es prácticamente impracticable. Que eso durante 13 días permanezca con una rueda y con una tira por encima es absolutamente aberrante. ¿Qué decir del resto de los puertos? Es verdad que alguna cosa se solucionó en su momento con la iluminación del puerto de Corrubedo, pero de momento están completamente abandonados y lo único que se pide es una mínima seriedad en las proposiciones que se saquen para adelante para dotar a los puertos de la funcionalidad que sea necesaria. Y sobre todo atendiendo a lo que es las peticiones de los propios trabajadores, que son los que realmente son los que lo pasan a diario. Entonces, bueno, yo por supuesto voy a aprobar esta propuesta, me parece que es como mínimo de sentido. Ya no voy a entrar en de quién es la responsabilidad, pero sí que es cierto que el puerto de Ribeira, el día que nos lo cierren, por supuesto, el malecón será un cuello de botella. Hasta entonces, pues por lo menos la obligación del titular sería mantenerlo en buenas condiciones. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Furones. Señor Suárez Puerta, tiene la palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, que decir de Portos, xente de Ribeira ten moi presente a capacidade que ten de influencia dentro de Ribeira, pero si nos paramos un pouco a analizar as aportacións de Portos ao Concello, creo que nos últimos meses podemos falar de unha foto que se fixo o Concelleiro do Mar en Corrubedo, sin ningún tipo de respaldo máis alá de, como xa sabe todo o mundo, unha fotografía, que hubo luz un par de días, pero despois volveuse a fastidiar e sistemáticamente os portos de Ribeira, en xeral, de todas as parroquias, van pouco a pouco a peor, pero bueno, que se fala do Aguadi, do cal aquí hubo que escoitar que era un exemplo de xestión e de facer as cousas e de estar ali e, bueno, pois eu vexo que hai un barco que vai acabar afundíndose no centro do Peirao de Ribeira. E se facemos unha pregunta a calqueira pola calle, creo que están casi seguros de que está máis próximo de hundirse no medio do Peirao que de que veña un remolcador ou de que se desfaga de alguna outra forma. Polo tanto, bueno, nese aspecto Portos debería intentar axilizar esa parte, máis alá de que, bueno, eu podo ter pouca idea ou ningunha do sector, probablemente, pero, bueno, para algo hai un Consello de Pesca. O Consello Sectorial de Pesca acordou, como ben se di na proposición, a elaboración dun plan de actuación en materia de mantemento, iluminación, seguridade e dragaxe dos portos. Non se fixo nada. Solicitouse á Consellería do Mar a realización dun estudio científico que analizase as causas, pérdidas de productividade nas rías galegas, especialmente na ría de Arousa, e que propuxense solucións eficaces.
non lle debe interesar esta parte, e isto levouse ao Parlamento, tanto por parte do Partido Socialista como por parte de outros grupos, nada desto se fixo. É que o Concello promovería unha xintanza entre os corpos de seguridade e o sector do mar para mellorar e coordinar a seguridade e a protección dos peirados no municipio. Pois nada, e ademais non só eso, sino que van a peor, se acaba de ver cas cámaras de seguridade, pero que ademais é que non podemos, se hai unha obriga de que a Policía de Portos ten que ter a seguridade do peirao, non podemos delegala na Policía Local e despois extrañalos de que a Policía Local é que está moi saturada, claro, porque estamos aínda por riba das súas obrigas botando máis en riba. Entonces, o que deberíamos facer é empezar a máis alá de ideoloxías cando toca centrar en mirar a unha parte, xa sea do noso partido ou dun organismo, e decir que non está funcionando correctamente, máis alá do que é cobrarlle ás terrazas, aos veciños, e pouco a pouco irse nutrindo, pero non dando nada de volta ao que é Ribeira, pois coller e dicir que fai falta poñerse de frente e dicir que hasta aquí. Pero creo que esa parte, por parte do que teño enfrente, non a vou escoitar hoxe. Por lo tanto, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Suárez Puertas. Señor Abraldes, ten a palabra. Gracias, alcaldesa. Señor Pérez, vou explicar o recorrido por todos os puertos o que se fixo. Señor Suárez, señor Puerta, eu creo que anda pouco polo puerto. Anda pouco polos puertos. Vamos a empezar por Corrubedo. Corrubedo a día de hoxe ten todo o puerto lez. Ahora mismo, eu creo que hai que darse unha voltiña. As caleiras están postas todas e anillas tamén. A barandilla do muelle tamén se puso. Falta pendiente a solapa que o golpe de mar arrancoulle todo. Pero con ese tal de borrascas non se fixo. Pero en breve vais a poñer. A Guiño, ahora mismo, ten todo LED. Todo o puerto LED. Ten todas as ramblas arregladas. Ten pintados aparcamentos como se quedou. Esa escalera que fala o señor Pérez do muelle da Guiño, que está roto, xa fai tempo, haberá un ano. Aí é un problema grave porque o barco que pegoulle un barco un golpe á escalera e rompeuna. Hai unha liorta aí de seguros e non se dá de acordo en arreglalo. E a Portos de Galicia, se non dá arreglado, vai non arreglar Portos e vai a pasar a factura. Ese é o problema que hai aí. E depois falábame das subvencións da Consellería do Mar, que tamén está posto aí. A subvención, a Consellería do Mar, o ano pasado, meteu un Guiño 30.000 euros de sementa. Arreglouse a cofradía da Guiño con unha subvención da Consellería do Mar de 163.000 euros. E aparte tamén se truxo un trator para os cerqueiros en 400.000 euros, que parece a día de hoxe estás usando. Eu creo que tamén o cerco non é compatible. É raro un día ou dous á semana que non use. Os barcos están a norte e traballan no País Vasco. En Castiñeiras, ahora mismo, tamén ten luz LED. Eu creo que dai cunha volta. A Rambla de Castiñeiras meteuse no 2023, no 2024, un permiso a transacción ecológica para que se pudera arreglar. E chegou hai un mes, que saleu nas noticias para que podes ver. Non se pudo arreglar porque non había permiso, pero agora vais a arreglar. Estamos en Ribeira, o Porto de Ribeira ahora mismo está en todo o Porto LED, ou ando eu Sejo únicamente. As caleiras están novas, as defensas, os redeiros pasouse para a Lonja, como se quedou tamén. Estamos falando do barco Aguadi. O Aguadi ten dono. Ten dono ahora mismo. Entras no censo de Madrid e están as licencias activas. Están o día de hoxe. Que está pagando as súas tasas correspondente de Portos de Galicia. O dono, cando queira sacalo, ten que pedir un permiso a Capitanía de remolque. E aí Capitanía autoriza se pode salir ou non. Estamos falando do muelle comercial. Eu entendo como muelle comercial que hai que dar unha volta. Agora mesmo o que son a descarga de atún é moi baixa, pero como estades vendo últimamente se dades unha volta polo puerto, agora mesmo hai aparellos do cerco ali, están estirando aparellos do arrastre, por iso é moi importante que se poda traballar en ese puerto, porque está medio parado totalmente. Eu penso que hoxe en día que había que poñelo activo, pero é unha cousa que é Porto de Galicia. A Cofradía de Ribeira tamén tuvo unha subvención da Consellería do Mar de 20.000 euros para a semente. Tamén tuvemos aí, comprouse, desde a Consellería do Mar, ese varadero que hai aí. Estamos falando en 300.000 euros. Falábamos tamén da baixada da mesa da produción. Pois
eu, se non me equivoco, Ribeira tuvo, hai máis de 20 anos que tuvo un ano tan bo da Meixa como este ano. Estamos falando que entre 20 e 22 anos, e non son palabras miñas, os datos están aí na cofradía. Un ano que estamos falando que no 2024 facturou 40 millóns de euros. Este ano facturou 44 millóns de euros a cofradía de Ribeira. Estamos falando de precios históricos da Meixa, de navalla, estamos falando da navalla a 26 euros, a Meixa roja a 24, a blanca a 40, e uns percebes unha media de 60 euros, estamos falando que subeu o que é a economía do mar. Palmeira tamén se cambiou unha barandilla ali toda, e fixo unha pintada o que é todo o que é o pintado verde, todas as barandas. Tamén vou pedir un punto a Portos de Galicia. Gostaríame que todos os coches de Portos de Galicia se puseran localizador, porque agora hai así militantes do seu partido que se dedican aí co coche de Portos de Galicia de compras, tomar o café, non sei, é dentro do día ir á luna na discoteca, pero bueno, é o que hai. Bueno, eu vexo que hai cousiñas que facer, que hai que arreglar, pero hai que ir pouco a pouco. O Partido Barbanza Independiente máis o Partido Popular presentamos unha emenda e vamos a votar a emenda, non hai nada. Gracias, señora Abraldes. Señor Reiriz, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa, e boas noites a todos. Ben, o que lles fala, pois, leva casi 40 anos traballando no puerto, e podolles dicir, tanto a oposición como os que están deste lado, que si se levan feito moitas cousas. Xa vivín as 3 lonxas que estuveron en activo en Ribeira, e que unha delas é que está agora. Xa vivín desde as 3. Xa fun capaz de ver máis de 200 barcos con palometa desde Marruecos, cando había o convenio de Marruecos. Vin descargar miles de toneladas da mellor merluza do Gran Sol. Vin sacar peixe das rieiras congelado a mansalva. Pero o mar non dura sempre. Se non se respetan cupos, se os barcos cada vez máis grandes e se trae máis peixe, as cousas van a menos. Din que non se fixo nada. Faltan cousas por facer, hai desperfectos, é indudable. Se unha alcantarilla queda tapada con unha roda e nadie o di, seguirá non 15 días, seguirá un mes. Eu non sei a quen avisaron. Luís, non levantes a mans que che vexo perfectamente. Vexoche perfectamente. Eu non sei quen dou o aviso. Nin vou a dudar se fostes ti quen avisou. Dame igual, pero relájate. Relájate, vale. Relájate, estou falando eu, tranquilo. Relájate, que vais a hora de marchar. Non deixen... Eu tamén quero ir para traballar, que me é hora de ir para traballar. Fixéronse asfaltados. Pintáronse as zonas de aparcar, sobre todo para os mariñeiros, as zonas verdes. As entradas e salidas de puertos. E sabe que é o primeiro que se ve a entrar desde a rotonda da Sirena? As pancartas do BNG. Esas sí que non faltan nunca. As súas solas. Entonces, temos que mirar os pros e as contras, non creo que lle cobre moito por poñelas. As luces de LED fallan como fallan as do alumbrado público. Hai tormentas, hai borrascas, e aí é onde vostedes disparan, agora non están fallando. Agora non están fallando porque estou traballando de noite e se falla a luz sei a quen teño que avisar. Eu vivo en vivo e en directo. Recórdolle que levo máis de 40 anos ali. Xa vin ir barcos ao fondo, xa axudei a levantar algún, xa encontrei cadáveres, xa axudei a levantalos, xa vin coches debaixo do mar. Por desgracia, xa levo moito vivido. Repito, faltan cousas por facer, pero sí se van facendo. E non me vou estender moito máis porque temos unha emenda preparada e hai que ir para traballar e xa lle vou chegar tarde. Sin máis nada, gracias. Gracias, señor Reiriz. Señor Pérez, para rematar. Ben, moitas grazas. Gustaríame pedirlle, non? Polo menos que tivese a decencia de que se vai facer algunha acusación, señora Abraldes, que o demostre, non? E, sobre todo, atacando a persoal do propio ente, Portos de Galiza, que nin se atopa nesta sala.
É dicir, aí xa se ve, non? A valentía que ten vostede atacando a quen nin sequera se pode defender. Pero, bueno, máis alá diso, vamos a explicar algunhas cousiñas para que a xente entenda. Isto non é algo que haxa que avisar. Basicamente, é que o ve calquera persoa que pase polo porto. Isto é que se ve a simple vista. Claro, vostedes pretenden facer que a veciñanza deben pensar que a veciñanza é parva, pero a veciñanza é bastante máis lista que vostedes. É que é bastante máis lista, porque, claro, fan unha reunión entre o concelleiro de Mar e o director de Portos de Galiza despois de nós registrar iniciativas tamén no Parlamento sobre estas cuestións, e veñen facer unha foto e a dar un titular. O titular é bonito, é bonito, é a toda plana nos medios de comunicación. El Concello de Ribeira e Portos de Galicia evalúan un plan de mejoras en los muelles del municipio. E aquí vostedes hoxe póñenme na emenda de instar a Portos a seguir acometendo mantementos. A seguir. Cando empezaron? Cando empezaron? É que non é que llo digamos nós, é que hai que ver simplemente a nota de prensa e a rolda de prensa que fixeron os propios membros do sector do mar ao día seguinte desta foto dicindo que se levaba décadas solicitando investimentos, por exemplo, para a nave de Redeiras. Si, ríase, señora Valdes, ríase. Debelle facer moita gracia que Redeiras teñan que estar traballando baixo as pingueiras. Claro, sígase rindo. Entón, debelle parecer pouco que Portos de Galiza sexa un ente recadador, pero que despois non mantén os peiraos do noso municipio. Si, recada non só do sector do mar, non só das descargas de peixe que se fan na lonxa de Ribeira ou no de Aguiño, senón que tamén recada de todos os veciños e veciñas de Ribeira. Sabe canto? Máis de 100.000 euros leva deste concello. É que recibimos a cambio? Sabe que recibimos a cambio? Sancións e prohibir as festas de Ribeira cando sempre se fixeron no mesmo lugar. Seguramente este ano, primicia. Os veciños e veciñas de Ribeira poden ter de primicia este titular. Portos de Galicia este ano 2026 non porá obxeccións ás festas de Ribeira. E seguramente se van a facer no mesmo sitio que nos últimos 40 anos. Casualidades. Pero máis alá diso, tamén lle cobran unhas tasas abusivas á hostelería. Verdade? Unha hostelería que ten que sacar o traballo todos os días para diante e que lle cobra unhas tasas 4 veces superiores ás do Concello de Ribeira. E despois tamén me sorprende que se diga que a facturación é sublime, que mellor imposible, que vamos a mellor. Pode ser que este ano, por circunstancias puntuais, podamos ter unha boa facturación. Pero o señor Abraldes, carai, moito cambia a cousa en 8 meses. Como cambia a cousa en 8 meses? Porque vostede mesmo presentaba unha iniciativa onde se recollía o seguinte, e leo de maneira literal. A lonxa de Aguiño sufriu entre 2020 e 2024 unha caída de case 80% de kilos e do 77,8% en facturación. Na lonxa de Ribeira, os descensos foron do 58,3% e do 50% respectivamente. E despois dicían, vostede, son palabras súas, non vale comparchear. Portos de Galicia debe acometer a renovación integral da cuberta para garantir un lugar digno de traballo para Redeiras. Como cambia a cousa en 8 meses? Como cambia? Que cambiou, señor Abraldes, en 8 meses de mantemento nos portos de Ribeira? Xa yo digo eu, Cero. Sí, podemos ter algúns puntos de luz LED máis, pero sustancialmente que cambiou nos portos de Ribeira? Está todo prácticamente igual. Bueno, sí, cambiou algunha cousa, que prohibiron tamén aparcar na zona portuaria e, por tanto, moitas tardes hai espazos baleiros cando hai necesidade de estacionamento en Ribeira. O que cambiou foi unha cousa, que o Partido Popular está no goberno. Das maneiras que vostedes saben, vostedes e todo Ribeira sabemos como están aí. Pero, en fin, e agora presentan unha emenda que é rirse do sector. Por tanto, como comprenderán, non imos apoiar esa emenda. Pois moitas gracias, señor Pérez. Eu xa sei que o resto, como era, todos son máis listos que nós, son máis listo da clase, e vostede, voulle recordar unha cousa.
Di vostede que gobernamos, mira, sabe o que eu digo? Vostede gobernaba con 5 concelleiros, non se olvide. Pensaba vostede que tiña unha maioría absoluta, e que vostede non era consciente de que gobernaba con 5 concelleiros. A verdade é que ás veces hai que recordar, porque realmente vostede se creía que tiña unha maioría absoluta cando que o tiña era unha boa minoría. Polo tanto, creo que as reglas da democracia haillas que recordar de vez en cando. Mire, aquí nadie pode negar que os portos de Ribeira teñen que ter un mantenimento moitísimo mellor que o que teñen habitualmente non, que o que teñen neste momento. Porque tampouco vamos a negar a maior. Efectivamente, claro que fan falta mantementos. Claro que fan falta mantementos. Eu son a primeira que o digo, e non me dou en prendas en decilo. Non me dou en prendas en decilo cando as cousas son como son. Fan falta... señor Suárez Puerta, estou falando agora. Agora estou falando eu. Mira, perdone, quer que lle chame orden? Por favor, estou falando eu deixelle falar cando falou vostede. Polo tanto, estoulle pedindo respeto neste momento. Estoulle pedindo respeto. Vale. Por favor, pídollo a vostede e pídollo tamén ao resto de compañeiros que parece que bueno, xa sei que non lle senta moi ben quedar hasta tan tarde, pero a realidade é que temos que estar aquí porque este é o noso deber. Polo tanto, fan falta mantementos? Moitos. Fixéronse cousas? Tamén se fixeron. Creo que lle dou boa conta o concelleiro do que se fixo desde que veu aquí o director, de todo o que todavía queda por facer, de unha xuntanza que temos pendiente con Portos de Galicia para efectivamente exixirlle máis mantemento, para pedirlle que se reactiven os mecanismos de seguridade no Peirao porque son necesarios e tamén para pedirlle as zonas que queremos que formen parte desa reversión de terreos para que nun futuro pois moitas cousas como son as terrazas estén exentas de pagar. A día de hoxe saben que xa falamos aquí que é un trámite complicado. Falaba tamén do tractor que se usaba ou non se usaba. Foi unha petición do sector, señor Pérez. Foi unha petición única e exclusiva do sector, que non la eligió a Portos de Galicia ni la eligió el señor Abraldes. Elixeuna o sector da Guiño. Polo tanto, por algo será. A boa campaña da Ameixa, indudablemente. Mire, boa campaña da Ameixa que tuvo Ribeira, unha boa campaña do Ourizo que ten a Guiño, e que aproveito para decir que este mércores ás 8 da tarde vamos a presentar un documental da man de Víctor Oujo, que creo que están convidados todos, vai a ser, pois, creo que unha posta en valor do que é o sector do mar e a profesión que fai a xente pois do noso municipio e polo tanto quedan moitísimas cousas por facer e nós vamos a exixirlles a Portos de Galicia. Mire, señor Pérez, vostede fala pero do que pasou ou do que non pasou, vostede estaba acostumbrado a confrontar con todo o que non fose do seu partido. Vostede estaba acostumbrado... Señor Pérez, ora estou falando eu. Vostede xa falou todo o que quixo e máis, deixeille falar. E polo tanto agora estou falando eu. E digo yo que vostede estaba acostumbrado a confrontar con todo o que non tivera que ver co seu partido. Todo o que é a Xunta, confrontamos de repente. Entonces, vostede Portos de Galicia confronta. Me parece moi ben que confronte con Portos de Galicia. Eu cando teño que confrontar con Portos de Galicia, tamén confronto con Portos de Galicia. E polo tanto, sí. E polo tanto, llevou a exixir o que lle teño... Por favor, agora estou falando eu, señora Betanzos. Cando falou vostede non lle molestei. Vale, non lle molestei cando falou vostede. Polo tanto, creo que efectivamente, como non lle gusta o que estou dicindo, pois sinto moito. Pero agora estou eu no uso da palabra. E polo tanto, pídolle, por favor, que respeten, igual que lles gusta a vostede, que o respeten cando falan. Eu acabo xa e remato. Efectivamente, fan falta máis mantementos nos portos. Efectivamente, vamos a exigir máis mantementos nos portos. E a partir de aí, o que hai é que escoitar ao sector, creo que xa o fixemos en varias ocasións, hai que ter unha reflexión profunda do que é o peirao comercial neste momento, e por poñer xa o final, polas últimas informacións que temos sobre a UADI, teñen xa o orzamento para ese traslado e para ese remolque a un astaleiro e polo tanto eu agardo, porque para min tamén é unha preocupación desde logo que este aí o Aguadi todavía, agardo que a maior brevedade o Aguadi pois marche do Peirao de Ribeira porque aquí xa non pinta nada. Polo tanto, vamos a pasar a votar esa emenda de sustitución, unha emenda de sustitución que vai pois un pouco na línea do que xa lle expresamos e que presentan o Partido Popular e o Partido Barbanza Independiente. Polo tanto, votos a favor da emenda.
13 votos a favor, abstencións, votos en contra, 8 votos en contra. Queda aprobada a emenda de sustitución do Partido Popular. Xa estamos pasadas as 12 da noite, pero para que non quede aí, porque me parece un tema importante, damos conta tamén do que é ese informe de intervención dos reparos do 2025, damos conta a aprobación da liquidación do presuposto 2025 do informe de intervención sobre cumplimento de estabilidade e regra de gasto e plan económico financiero 25-26. Damos conta tamén de todos esos decretos da alcaldía e, polo de agora, levántase a sesión. Boas noites a todos.